Boa noite a todos e a todas. Vamos dar comezo... Esperamos. Son a media. En punto, En punto e sereno. Boa noite a todos e a todas. Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal previsto para hoxe, día 30 de marzo do ano 2026. No punto número 1 sería a aprobación da acta da sesión anterior. Entendo que se os seus grupos non teñen nada que manifestar, entendo que sería por unanimidade. É así? Aprobado, polo tanto, o punto número 1, que sería a aprobación da acta da sesión anterior. O punto número 2, proxecto de remodelación da Plaza de Vigo na Vila de Carballo. Aprobación. O ditame da Comisión Informativa de Planificación Urbana do 24 de marzo de 2026 di o seguinte: o presidente da Comisión dou conta da proposta contida no expediente xa referenciado, cuya parte expositiva se transcribe e é coñecido polos grupos. Logo dunha breve intervención do presidente, someteuse o asunto a votación. A Comisión Informativa de Planificación Urbana e Mobilidade, con 7 votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular e un voto a favor do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, ditamina a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar o proxecto de remodelación da Plaza de Vigo na Vila de Carballo, asinado, neste caso, polo arquitecto correspondente, aos efectos de dar cumprimento ao requirimento da Deputación da Coruña de 11 de febreiro de ano 2026. Non sei se por parte dos grupos se quere manifestar algo. Sí. Neste caso, a portavoz do Partido Socialista. Sí, boa tarde. Nos mantemos o sentido do voto da Comisión Informativa. Vamos a votar a favor, simplemente por esta modificación puntual deste proxecto, que efectivamente o proxecto se aprobara anteriormente. Simplemente, pois, ca esperanza, de que se faga o antes posible pola necesidade que hai desta plaza e desta contorna. Gracias. O portavoz do Partido Popular. Sí, gracias, alcalde. Hoxe ven un punto que é a aprobación do proxecto, un proxecto que, ao noso entender, debería xa estar en marcha, porque a Plaza de Vigo leva demasiado tempo esperando unha intervención seria, e o que vemos neste expediente a demostración de que estamos chegando tarde e estamos chegando mal. O ditame recolle que o proxecto aprobado polo Pleno en abril de 2025 foi informado desfavorablemente pola Diputación da Coruña e literalmente recollese que o Servizo de Asistencia a Municipios señala, entre comiñas, o deseño do banco de formigón non cumpre coas condicións do artigo 26 na orde correspondente. É dicir, un proxecto de espazo público presentado polo Goberno que non cumpría nin sequera unha normativa básica de accesibilidade. Nos entendemos que isto non é un detalle menor, sino que é unha mostra clara dunha falta de supervisión, unha falta de planificación. Entendemos que un concello como Carballo non pode permitirse aprobar proxectos que logo teñen que ser devoltos por outra administración porque non cumplen a lei. E non pode ser que teñamos que esperar a que a Diputación nos diga que non para rectificalo, non? Ese propio ditamen di que imos aprobar os documentos aos efectos de dar un cumprimento ao requirimento da Diputación da Coruña. Non porque o Goberno do BNG teña unha folla de ruta clara, e non porque exista unha planificación seria do espazo público, senón porque é outra administración a que obriga a traer o proxecto de novo a pleno. E, mentres tanto, temos unha Plaza de Vigo que segue igual, con a necesidade imperiosa de unha reforma, sen melloras, sen humanización e sen avances reais. E nós consideramos ese espazo un espazo central da vila que debería de ser unha prioridade. Leva 2 anos dando tumbos dende que se presentou a proposta. E iso non podemos obviar que é responsabilidade exclusiva do Goberno municipal, pero por desgraza isto non é un caso illado. Nós imos a votar a favor, cambiamos o sentido do voto manifestado na comisión, porque Carballo non pode seguir esperando e porque tamén temos que deixar claro que non compartimos dende o Grupo do Partido Popular esta maneira de traballar que amosa improvisación, proxectos que van e veñen e tempos que se alongan sen explicacións convincentes. Os veciños da zona da Praza de Vigo merecen un proxecto ben feito, a primeira, e non unha rectificación obrigada. Fai falta planificación, non parches, e fai falta un goberno que chegue a tempo e non que vaya sempre detrás dos acontecementos. Nós, insisto,
votamos a favor deste proxecto que entendemos que xa tiña que estar en marcha. Por parte do BNG, non sei se quere dicir algo, concelleiro, neste caso, de área responsable. Boa tarde a todas e a todas. E a todos. Lóxicamente, como comprenderá vostede, o proxecto, unha vez aprobado por este pleno, que foi remitido á Diputación, inicialmente xa fora supervisado por técnicos municipais. Foi redactado por un técnico coa cualificación necesaria, unha trayectoria máis que recoñecida no ámbito da intervención do espazo público, e foi supervisado polos técnicos municipais. Dende a Diputación, un técnico da Diputación interpreta que non cumple a normativa, e de aí que se faga esa rectificación. Lóxicamente, non é un proxecto enviado así de calquer maneira, sin ningún tipo de supervisión. Como digo, foi supervisado por técnicos municipais. E di vostede que leva 2 anos dando tumbos. Este proxecto aprobouse no mes de abril do ano pasado. De poñer data, poñalle 1 ano, non 2. E polo demais, entendemos, e por eso se fixo este proxecto, entendemos que é unha zona que é necesario intervir. Así o entendiu tamén a Diputación, que vai a apoiar esa remodelación con fondos da Diputación. Esperemos que en breve se aprobe xa o convenio e poidamos empezar a traballar para que este ano se produza esa rehabilitación, esa reforma sustancial de toda a contorna da Praza. Entendo que entón, producir xa o debate, entendo que se vai aprobar por unanimidade de todos os grupos, neste caso, presentes no Pleno do Concello. O punto número 3, expediente de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 24 de marzo de 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta da alcaldía contida no expediente de referencia, cuya parte expositiva se transcribe. Achégase unha relación de facturas e abonos, asinada neste caso polo alcalde correspondente a prestacións realizadas en exercicios anteriores e dun importe de 37.921,39. Nas facturas incluídas, nesa relación queda acreditada a execución das obras ou servicios ou a recepción dos efectos e contan coa conformidade do alcalde ou concelleiro delegado competente, no seu caso, do persoal municipal responsable. A intervención municipal emitiu un informe favorable ás anteditas facturas e abonos. Estas facturas que se pretenden aprobar non se aprobaron no seu debido momento por non ter entrada no rexistro xeral antes da data fixada como límite para tramitar o gasto. Por todo isto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente, con 7 votos a favor, neste caso do grupo do Bloque Nacionalista Galego, 4 abstencións do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e do PP, a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar o expediente número 2/26 de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento 2026 por importe de 37.921,39 euros, correspondente ás facturas que aparecen referenciadas e reflexadas e que xa son coñecidas polas partes. Non sei se queren intervir, neste caso, os grupos, ou polo Partido Socialista. Sí, nos vamos a manter o sentido do voto da Comisión, como ben sendo habitual en estas obrigas, este recoñecemento de obrigas, vimos votando do mesmo xeito, porque, as facturas hai que pagalas, os proveedores necesitan cobrar para que siga toda esta sinergia no noso Concello. Gracias. Entendo que abstención, non? Gracias, alcalde. O expediente que debatemos hoxe é un exemplo máis da maneira que teñen de xestionar no goberno do BNG, non? Tarde e sen planificación. Estamos falando dun novo expediente de 37.921,39 euros en facturas que non se pagaron no seu momento porque, como di o propio ditamen, non tiveron entrada no rexistro xeral antes da data fixada como límite para tramitar gastos no 2025. Hai que recoñecer, vai por diante, que non toda a responsabilidade é do goberno. Tamén as empresas que prestan servizos teñen a súa parte de culpa, non? Pero o máis grave neste caso non é o importe, que vemos que se vai reducindo ano a ano,
é algo a valorar positivamente, pero o máis grave, para noso entender, é o que di o informe de intervención. Unha vez máis, non deixa lugar a dúbidas. Voltamos a ver como a interventora afirma que hai gastos periódicos previsibles que deberían estar perfectamente planificados. Materiais de ferretería, suministracións, mantemento de vías, reparacións, e nos preguntámonos que si son previsibles, por que chegan fora de prazo e por que non se tramitan correctamente. Nos entendemos que isto non é unha cousa puntual, sino que é algo que xa está vindo habitualmente. Entendemos que hai unha falta de organización. O informe tamén di que existen servizos que se repiten no tempo e que necesitan do debido expediente de contratación. Falamos de mantemento de vehículos, de análisis das augas nas piscinas, na coordinación de seguridade e saúde de distintas obras. Estos son servizos que se prestan todos os anos e que, a pesar diso, o Goberno non contrata como marca a lei. E o máis preocupante é que, de novo, por segunda vez este ano, a interventora sinala que houbo traballos realizados cunha contratación previa verbal, sen seguir procedemento contractual algún. E nós temos que lembrar, e é a nosa obriga poñer en riba da mesa, que a contratación verbal non está permitida, salvo emerxencia. E nós entendemos que a emerxencia non está xustificada. Isto é gravísimo. E non estamos falando dun error administrativo, sino dun incumprimento directo da normativa da contratación pública. E isto debería de ter algunha consecuencia, non? O informe di claramente que estes recoñecementos minoran a capacidade de gasto deste exercicio. É dicir, por culpa da mala xestión do BNG no ano 2025, en Carballo temos menos marxe económica no ano 2026. Nós non imos a impedir que se paguen os servizos que xa se prestaron e non imos prexudicar aos provedores, pero tampouco imos a mirar para outro lado. Este expediente é a demostración de que o Goberno non planifica, non controla e non cumpre os procedementos. O recoñecemento extrajudicial que ven hoxe é unha ferramenta excepcional. E o problema é que xa é unha rutina neste pleno. E cando o excepcional se converte en habitual, hai unha alarma clara de falta de xestión. Nós entendemos que compre seriedade, compre planificación e que se contrate como marca a lei sin deixar facturas no caixón. Hoxe aprobamos o pago, pero tamén deixamos claro que esta maneira que teñen vostedes de xestionar non é aceptable, sobre todo, insisto, no que consideramos máis grave que é a contratación verbal. Gracias. Ben, boa noite. Bueno, intentar responder de forma máis asertiva posible a unha serie de argumentario que supoño que o texto se trae preparado para decir unha e outra vez o que é un procedimento que sí que ten que ter carácter excepcional, pero cando unha factura entra despois de ter pechado a contabilidade do Concello, a única maneira de recoñecer ese gasto é precisamente traendo o pleno. O mes pasado trouxemos un recoñecemento. Este mes traemos outro precisamente porque unha das condicións é intentar poder pagar o antes posible, o período medio de pago para provedores. En Carballo non chega nin siquiera ao 0,3%, digamos, un recoñecemento extrajudicial de carácter residual, e porque, de feito, que se considera máis ou menos aceptable, estaría entre o 2 ou 3%. Eu non sei se vostede viu que, creo que foi esta semana, non sei se foi o sábado, que un concello limítrofe tiña un recoñecemento extrajudicial de máis de €500.000 para un orzamento de 6 millóns. Bote contas, aquí extraemos €37.921 para un orzamento de 37,5 millóns. Que hai planificación? Claro que hai planificación. De feito, se vostede lee ben o informe, a liquidación dunha das obras que fai que sean 37, senón sería nin sequera €10.000, o que fai é
que se sabía que iba a haber esa liquidación e que, polo tanto, tamén se preveu no orzamento do 2026. En canto á contratación, eu quero que reitere unha vez máis o concelleiro de contratación, que ten un nivel de traballo bastante alto, que intenta, digamos, explicar esas referencias en canto ás contratacións. Simplemente por volver a aclarar o que lle dixemos no pleno do mes pasado, porque a resposta é a mesma. A contratación en Carballo salía, e que ademais é que saía nos xornais de 3 concellos, un deles, por certo, nada comparable, era Pontevedra, Lalín e Carballo eran os que tiñan a contratación, neste caso de servizos, que é a máis complicada, de manter ao día, insisto, precisamente ao día. 12 millóns de euros é o que xestionou en compromiso de gasto aproximadamente a Concellería de Contratación, a área de contratación, o ano pasado. Xa lle dixemos tamén que con respecto ao inicio de mandato se reduciran os reparos de intervención dun 13 a un 7% en relación ao orzamento, precisamente en base ao traballo que está facendo o Departamento de Contratación, de intentar reducir este tipo de contratacións que, en todo caso, si se chegan a producir é porque é necesario que se lle presten estes servicios ao Concello e agora é necesario que se paguen. En todo caso, dicía yo a Concellería de Facenda, 19.879,70 céntimos de 37.921 son unha liquidación final de obra que, ademais, no informe de intervención dice que cumpre perfectamente cos requisitos que establece a lei. Por concretar, coordinación de seguridade e saúde está en preparación, análisis de cloro das piscinas está contratado á espera de que se poida adxudicar definitivamente o contrato cando teñamos a liquidación do orzamento. Pouco máis que dicir, estamos traballando e por iso se trae este recoñecemento extrajudicial aquí. Grazas. Eu creo que... Non sei se... Quere falar vostede? Sí. 5 segundos. Agradecer as aclaracións por parte do concelleiro, sobre todo no que respecta a ese contrato de coordinación de seguridade e saúde que di que está en preparación e en canto aos contratos que están en licitación. Iso é unha boa nova para nós tamén, porque quere dicir que se trata de rectificar as situacións que a día de hoxe son anómalas. Simplemente iso. Sí, precisamente, a raíz desto é iso o que demostra que se planifica, que hai planificación e que se avanza con esas licitacións para evitar estas facturas, que, insisto, hai que incidir nunha cousa, que queda acreditada a execución das obras ou dos servizos. Hai que decir que se traen neste momento a pleno por non ter entrada no Rexistro Xeral no seu momento, e iso entenderá que non é achacable, dende logo, a este goberno. E despois que, como dixo moi ben a Concellería de Facenda, estamos ante un recoñecemento extrajudicial que é absolutamente residual se o comparamos con outros que existen noutros concellos, pero residual, pero por moito, ademais. E despois todo isto tamén ven polo período de pago, que, insisto, que pouco dicimos do período de pago aquí neste concello, que é de menos de 3 semanas. Eu creo que tamén está ben que se fixe o punto de vista, o punto de mira en determinadas cuestións, pero creo que o que hai tamén é que abrir un pouco a mirada para ter unha imaxe do bo funcionamento que ten o Concello en moitos aspectos. Este é un del. O recoñecemento extrajudicial é unha figura habitual, totalmente rutinaria para traer, neste caso, facturas que non se presentan en período de plazo. Entendo que queda, polo tanto, aprobada con 13 votos a favor do BNG e 2 abstencións do Partido Socialista e 5 abstencións do Partido Popular. 6. O punto número 4, transmisión da titularidade da parcela para a construción dun centro integral de saúde ao Servicio Galego de Saúde. Aprobación do mesmo. O ditame da Comisión Informativa de Facenda e Especial de Contas do 24 de marzo, día seguinte. A presidenta da sesión dou conta da proposta, contida no expediente xa referenciado, cuya parte expositiva se transcribe e xa coñecido polos grupos. Estamos falando, neste caso, dunha transmisión da titularidade dunha parcela valorada en 190.947,66 euros.
Polo exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas ditamina favorablemente, por unanimidade dos presentes, a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Transferir ao Servizo Galego de Saúde Sergas a titularidade da parcela municipal, con referencia catastral que consta no expediente, e inscrita no Inventario Municipal de Bens do Concello de Carballo, con número de orde 13.426, para ser destinada á construcción dun centro integral de saúde. Neste caso, dar traslado deste acordo ao Servizo Galego de Saúde Sergas aos efectos da súa aceptación expresa e trámites procedentes. Por parte do grupo da portavoz do Partido Socialista. Si, nós vamos a votar a favor, tamén así o fixemos na comisión, mantemos o sentido do voto, e simplemente que esta tramitación da titularidade da parcela que se faga o antes posible e tamén desde o momento que se recepcione por parte da Consellería correspondente, pois tamén que se, polo menos que se inicie o proxecto para que se poidan levar a cabo estas obras, porque é unha necesidade imperante e imperiosa a necesidade desta ampliación deste CIS para o noso Concello e, además, para todas as persoas e contornas que van a poder facer uso del, que non solamente se vai a escribir a Carballo, pois senón, ademais, a toda a comarca. Entón, se hai voluntad nas administracións, o importante é que se fagan as cousas o antes posible para que poidamos solucionar pois os problemas de veciños e veciños, sobre todo cando teñen que ver ca saúde. Gracias. Polo Partido Popular, su portavoz. Sí, gracias, alcalde. Pois o punto que tratamos agora é a transmisión da parcela dos Sergas para construir o Centro Integral de Saúde. Sen dúbida é unha gran nova para Carballo, non? Pero tamén é necesario decir a historia completa, non? Chegamos aquí con máis de 4 anos de retraso por culpa exclusiva do goberno local do BNG. E isto non é unha interpretación política, porque está documentado. Retomamos ata setembro do ano 2021, en este pleno debateuse unha moción do Partido Popular para que Carballo fose incluído no Plan de Infraestructuras de Atención Primaria e para ampliar o centro de saúde e convertelo nun centro integral de saúde. A acta, que teño aquí copia, recolle literalmente que o PP propuxo a remodelación integral e a ampliación do actual Centro de Saúde de Carballo para acoller nel un centro integral de saúde. E que fixo o BNG, gobernando con unha maioría absoluta, pois votou en contra. E non só votou en contra, senón que presentou unha emenda na que pedía construir un segundo centro de saúde e rexeitaba expresamente a creación dun centro integral de saúde no edificio actual. A acta recolle que o BNG afirmaba que un CIS sería un paso atrás, que suporía masificar aínda máis a sanidade pública e que detrás do CIS había un avance na precarización da sanidade pública. É dicir, o BNG non só non apoiou o Centro Integral de Saúde para Carballo, sino que fixo campaña contra el. E a hemeroteca tamén o recolle. No ano 2021 e 2022, o BNG organizou unha campaña de recollida de firmas pedindo un segundo centro e confrontando coa Xunta, mentre o PP defendía a ampliación do actual e a creación dun centro integral de saúde. Aquí teño un titular que pon el futuro del centro de salud, caballo de batalla entre Concello e Xunta. E aquí podemos ver unha imaxe que se ve moi pequena, pero calquera que vai á hemeroteca do 2 de novembro do ano 2021 poderá ver que aquí hai unha persoa con un stand de recollida de firmas que é o actual alcalde de Carballo. A prensa recollía que o anterior alcalde, o señor Ferrero, chegou a propoñer parcelas alternativas como a da Rúa María Barbeito ou unha opción que se cualificou como a todas luces inoperativa en diversas reunións técnicas e que só serviu para atrasar o proceso. Pero, polo que vemos, e acabamos de ver, o alcalde actual pensaba exactamente o mesmo. E, mentres tanto, o Sergas avanzou no que sempre foi a solución máis viable: ampliar o centro de saúde actual integrando novos servizos, novas especialidades e incluso unha área de hemodiálise. Hoxe, por fin, logo de moitos anuncios, ao noso entender, enganosos, o BNG trae ao pleno a cesión da parcela que o PP defendeu dende o primeiro día. A mesma parcela que a Xunta considerou sempre a máis operativa. A mesma parcela que permite ampliar o centro actual sen duplicar servicios, sin dispersar recursos e sen crear problemas de accesibilidade. Agora, despois de 4 anos de atrasos, bandazos e confrontación,
O Bloque pretenderá vender isto como un éxito propio. Pois non, señores. Isto é un éxito da veciñanza de Carballo, da Xunta de Galicia e do Partido Popular, que foi quen puxo isto en marcha no ano 2021. Quen o defendeu sempre e quen traballou con lealdade institucional. E tampouco imos aceptar agora que o BNG queira meter presa á Consellería de Sanidade. Porque se hoxe estamos aprobando esta cesión en 2026 é única e exclusivamente porque o Concello de Carballo e o BNG bloquearon, atrasaron e desviaron o proceso durante anos. Agora, para facer uns aparcamentos e unha futura cidade deportiva na Lagoa, optaron pola expropiación, unha expropiación forzosa para os veciños. E, sin embargo, para o CIS preferiron un camiño máis longo. Habería que respostar por qué. Nós imos a votar a favor, como fixemos sempre, como non pode ser de outra maneira, pero tamén deixamos claro que non imos a aceptar que quen atrasou o CIS durante 4 anos se presente agora como o seu impulsor. Nin imos a aceptar que se utilice a sanidade pública como arma partidista e tampouco que se culpe a Xunta dun atraso que é responsabilidade exclusiva do Goberno local do BNG de Carballo. Hoxe, por fin, xa remato, Carballo avanza. E avanza porque o Partido Popular fixo o que tiña que facer no ano 2021 e porque a Xunta mantivo o seu compromiso coa comarca de Bergantiños. Moitas gracias. Polo BNG, o seu portavoz. Bueno, estamos ainda un pouco lonxe de campaña electoral, pero o discurso sona a arenga, non? Vamos a ver, nós seguimos defendendo o mesmo, señor Lorenzo. Sí, o mesmo. Carballo necesitaba un segundo centro de saúde e non na zona onde vai estar o centro de saúde. Mais ben, o grupo de goberno deste Concello tragou con isto ou nada por parte da Xunta de Galicia. Mire vostede, Carballo non é que necesite un segundo centro de saúde. Carballo é este grupo, o anterior alcalde, o alcalde actual e moitas das persoas que estamos aquí agora sentadas, defendemos no seu momento un hospital comarcal. Un hospital comarcal para unha sociedade que satura continuamente os servizos de urxencia do CHUAC. Fíxese vostede, seguro que lle tocou algún día. A mí, por desgraza, tocaronme varias noites as urxencias da Coruña e xente coñecida de Carballo a tira. Caso ningún. E seguimos defendendo o mesmo. Seguimos defendendo que o segundo centro de saúde, por evitar saturación e por prestar un mellor servicio á cidadanía de Carballo, tiña que estar en outra zona e non pegado nin facer unha remodelación do actual, que, por certo, está anticuado. Oiga, podemos repasar os outros CIS que aprobou a Xunta para outros concellos de Galicia que non son Carballo. Se foron unha remodelación do actual, do que tiñan, ou foron un centro novo. Podemos repasalo e non entrar en demagoxias extrañas. E mire vostede, a mí parece moi ben que usted intente poñer a venda diante da ferida. O vostede o que está dicindo é que estaremos esperando por centro de saúde non sabemos canto. Porque, mire, o Grupo Popular do Concello de Carballo é o menos indicado para falar de plazos. Porque aquí estamos acostumbrados a esperar lustros por cada promesa que fai o Goberno da Xunta de Galicia para Carballo. Podemos repasalas todas, non as vou a repasar. Polígonos industriales, circunvalación, todo o que vostede queira. Podemos repasalas todas. E con isto vai pasar o mesmo, porque mentras que o Concello de Carballo cumpriu coa parcela que agora mesmo estamos aprobando transferir á Xunta de Galicia, con un procedimento administrativo, longo sí, para o procedimento administrativo que toca facer, vostede o que nos está tratando de decir é que o que tarde daqui para adiante é culpa nosa. Home, eu espero que coñecendo a parcela, coñecendo os metros da parcela, a ubicación da parcela e todo o aspecto técnico que conleva esa parcela, home, antes falaba a portavoz do PSOE de se hai vontade e responsabilidade. Eu supoño que por responsabilidade e por vontade política o proxecto do centro estará feito. Pero eu temome que, por as súas palabras, non debe ni siquiera estar en redacción. Ao mellor non está nin encargado. Home, eu creo que hai que ter un poquinho máis de humildade en todas estas cousas. É unha boa nova para Carballo, donde o Concello de Carballo está aportando unha parcela e un montón de diñeiro.
Podemos mirar en outros concellos como fixo a Xunta, novas infraestructuras, a canto puxeron os concellos e que parcelas puxeron os concellos. Podémoslo mirar. Está o diario de sesións do Parlamento, que vostede coñece moi ben, está o DOGA para demostrar como se fan certas cousas e quen ten convenios non unha vez, senón unha vez, 2 veces, 3 veces e 4 veces. Pero eu xa sei que vostedes non se den por que poñer colorados nunca. Eu non pido que se poñan colorados, home, pero polo menos garden un pouco, non ese tipo de cuestións, porque vir usted a facer un reproche aquí a un concello que, ao final, tuvo que aguantar ou a tragades así ou non tendes nada, home, é moi heavy. É moi heavy. Aquí, bueno, vamos a celebrar que o Concello de Carballo, de momento, que o Concello de Carballo fixo os deberes. Agora veremos canto tarda en facer a Xunta de Galicia o seu. E, efectivamente, o tempo que tarda a Xunta de Galicia en facer os seus deberes pagarano os cidadáns e as cidadáns do Concello de Carballo. E tamén, a ver se naquelas alturas de partido, o señor portavoz do Partido Popular de Carballo volve a reivindicar o retraso na construción do Centro de Saúde de UCIS. Veremos si, cando se empecen a notar os retrasos, como se notaron outras cousas, o señor Rubén Lorenzo ven aquí a decir isto non é culpa do goberno de Carballo, é culpa do Partido Popular que reivindicou e o prometeu e o comprometeu. Eu creo que hai que ser un pouco máis serios. E cousas donde todos aportamos, eu non lle quito a súa aportación. É verdade, vostede presentou unha moción que nós votamos en contra porque hoxe mesmo eu, creo que o noso grupo, sigue defendendo aquí que o ideal para Carballo era ese segundo centro de saúde, sin dúbida ninguna, non temos ninguna dúbida. O que pasa é que tuvamos que tragar con este parche, señor Lorenzo, porque isto é un parche. Isto é un parche, non se pensa na sociedade de Carballo cando se pon un parche, estábase pensando en outras cousas. Ten que disculpar o Partido Socialista porque quedei medio descolocado neste caso co plantexamento da defensa do Partido Popular e pasousme que correspondíalle vostede, neste caso como portavoz do Partido Socialista, intervir en segundo lugar. Rógolle que me disculpe e se fai o favor defenda neste caso a postura do Partido Socialista. Disculpas aceptadas, señor alcalde, gracias pola palabra. Vamos a ver, o Grupo Socialista, por responsabilidade política e, ademais, polo que vota neste salón de plenos, nós tamén defendemos no seu momento a creación dun segundo centro de iso en Carballo. Non podemos darlle a espalda a todo eso. E, ademais, é que facemos un agravio comparativo con Arteixo, en donde na localidade de Arteixo hai un centro de saúde e non a tantos metros hai outra en Pastoriza, perdón, non é Pastoriza, como se chama, en Vilarrodís, non? Macrocentros de saúde. Entón, nós si defendíamos ese segundo centro de saúde, pero que, ademais, a pesar de que eu agradezco toda a voluntade das administracións e tamén me consta pois a labor do señor Lorenzo, a verdade é que o seu argumento está envenenado, porque ofreceuselle non solamente a posibilidade de uns terrenos na zona de Río Torto que se podía facer o proxecto inmediatamente, podíase facer a obra inmediatamente, e por parte da Administración da Xunta de Galicia decidiuse a reforma do Centro de Saúde, unha reforma inviable técnicamente porque non soporta a estructura unha reforma ou unha ampliación. E daquela decidiuse optar por un suelo que non tiña calificación específica para poder poñelo a disposición, en este caso, da Administración da Consellería de Saúde. Entón, está un pouco envenenado. Eu creo que deberíamos congratularnos para ir dando pasos e chegar a acordos, pero sí que as últimas palabras do señor Lorenzo, por iso eu a miña intervención, porque este debate sería de outro xeito, é que non nos poñan apuro. Bueno, pois eu as palabras non nos poñan apuro, vou nas deixar en riba desta mesa, vai a quedar en acta deste salón de plenos, chámanme a atención e a verdade é que non comprendo como se poden decir cando todos os obstáculos que houve nesta vida por haber se puxeron por parte da Administración para coller un solar que levou 3 anos conseguir que tovera a calificación necesaria para poder poñer a disposición. E, ademais, encima, que as obras de urbanización, todo o mundo pensamos que queda ali como un nicho. E que, ademais, entendemos que vai a ser inviable absorber
todo o tráfico que se vai a rodar en esa contorna, e xa non vou a falar de aparcamentos. E non vou utilizar as palabras do señor Regueira, perdón, estou un pouco despistada, non vou utilizar a palabra do señor Regueira, pero realmente, pues, lo digo en castellano, nos lo tuvimos que comer desta maneira, non o Bloque nin o PSOE, tuvémoslo que comer desta maneira todos os carballeses e carballesas. Moitas gracias. Sí, creo que o Partido Popular quere utilizar a segunda quenda. Sí, bueno, eu vexo que seguen defendendo o mesmo. Acabano de decir os dous grupos, non sei se decir os dous grupos de goberno, os dous grupos de oposición ao Partido Popular, porque últimamente é unha práctica moi habitual, non? Que a única oposición que hai en este salón de plenos é o Partido Popular. É que vostedes califican o que é un trágala, evidentemente con un argumento interesado pola súa parte, o que era a única opción viable. Porque vostedes saben perfectamente, e naquel momento, eu teño boa memoria daqueles días, houbo bandazos que eu, de verdade, nunca vin neste goberno local. Os bandazos que se deron falando dun segundo centro que iría para a zona da Milagrosa para dar servizo á zona sur do noso concello. Logo, a parcela Comodín, que lle chamo eu, a parcela do Río Torto, que tanto vale para facer un centro de saúde como para facer un auditorio, como para o que toque, porque non hai suelo dispoñible público por parte do Concello de Carballo, porque o Concello de Carballo, despois de 20 anos, o único suelo disponible que ten é ise. Non fixo os deberes, porque o plan xeral está sen cumplir. Os hitos temporais do plan xeral están sin cumplir. Eu gustaríame que vostedes lle explicasen aos carballeses se o modelo de atención de sanidade, de atención primaria que ten o BNG de Carballo é que un usuario do centro de saúde vai a pedir cita á zona de Río Torto, á carretera de Razo, e despois teña que ir a facer unha consulta ao ambulatorio, ou ao revés, e que teña que estar toda a mañán de arriba para baixo e de baixo para arriba. Logo, igual, se nos ocurre pedir que a Xunta de Galicia, como é a culpable de todos os males de Carballo, ten que poñer un autobús para que os usuarios dos centros de saúde se teñan que mover dun a outro, non? Vostedes saben perfectamente que esa opción é inviable, que non ten nin pés nin cabeza pedir un segundo centro de saúde, e que a única opción viable que vostedes califican de trágala era a que se plantexou. Houbo reunións técnicas, o goberno estivo sentado, a oficina técnica estivo sentada co goberno, e plantexáronse as distintas opcións que había. E chegouse á conclusión que non foi un trágal, nin foi unha imposición da Xunta de Galicia. Chegouse á conclusión entre o goberno local e a Xunta de Galicia de que esa era a única opción viable para que Carballo tivese un centro integral de saúde. Eu non teño moito máis que decir. O tempo dará e quitará razóns. Eu, o que sí que aveciño é unha campaña agora de meter presa por parte dos mesmos que levan máis de 4 anos mareando a perdiz. Sobre todo, ese primeiro ano, non, que vostedes se dedicaban a poñer mesas nas rúas céntricas de Carballo, incluso á porta do Centro Integral de Saúde, con esa pregunta enganosa aos cidadáns de Carballo que decían: vostede que quere, que lle arreglen o vello ou un novo? Así firma calquera. Eu quero un novo. Pero hai que explicar as cousas como son e non como lles interesa a vostedes. Gracias. Bueno, as cousas como son deben ser como as di o Partido Popular. Nós decimos as cousas como pensamos nós que son. E é curioso que o Partido Popular para Carballo as pense así, pero para Narón, para Lalín e para Arteixo as pense como as pensamos nós. É curioso, non deixa de ser curioso, porque se en Carballo o normal é que se remodele un centro de saúde, non vai a ser que os cidadáns teñan que andar dun lado para outro, en Arteixo resulta que poden andar dun lado para outro. En Narón tamén, en Lalín tamén. Mire, señor Lorenzo, o problema da sanidade pública en Carballo non é que os cidadáns anden dun lado para outro. É que aquí podenche sair canas
antes de que cheguen unha cita. Ese é o problema da sanidade pública. As listas de espera. Ese é o problema da sanidade pública. Non que haixa que andar daqui para lá. E se queremos mellorar a sanidade pública, o primeiro que temos que evitar é a saturación. E a saturación non se evita metendo máis xente no mesmo centro de saúde anticuado que ten, por moita reforma e remodelación que haxa. Por moita que haxa. Nin se vai amañar o problema da sanidade pública en Carballo esperando 2, 3 ou 4 anos por unha remodelación que xa veremos. Explicou non moi ben o procedimento administrativo, eu simplemente me dediquei a decir que cumplimos os prazos, pero a portavoz do PSOE explicou moi ben todo o que foi o proceso da nova parcela e da inviabilidade da nova parcela, que máis ben parecía que o Partido Popular quería esa parcela porque sabía que nos iba a costar sangue, sudor e vaguas habilitar esa parcela. É curioso, non? Cando en outros sitios se acepta calquera das parcelas, en Carballo se acepta a máis difícil de calificar, con peor terreo, etc. etc. É difícil de entender o criterio técnico. E mire, vostede falaba da parcela Comodín. O Concello de Carballo ten máis parcelas, Ainda lle acabamos de firmar un convenio á Xunta do que imos a falar despois, para 73 vivendas. Que tamén lle cedemos nós. Porque somos unha entidade, e aí están as notas de prensa e as hemerotecas para ler, de alguma maneira, o que di a Xunta da colaboración do Concello de Carballo, que sempre é exquisita. Sempre é exquisita. En beneficio dos veciños do Concello de Carballo, das veciñas. E mire vostede unha cousa, reprochar facer política está moi feo, Porque eu non lle reprocho ao Partido Popular que faga política, e que defenda o que queira defender. Non lle reprocho ao Partido Popular que vostede veña aquí a decir que non podemos defender diante da sociedade o criterio dunha forza política democráticamente elixida para gobernar este Concello ou a parte do goberno bis, que nós estamos bueno, de alguna maneira estamos moi contentos de que coincidamos. Cada un defende aquí o que dá a gana, porque aquí non hai administracións superiores nin inferiores. Aquí a Xunta ten o seu criterio e o Concello de Carballo e o BNG de Carballo temos o noso. E se tuviéramos que retrotraernos ao que realmente pensamos para beneficio da ciudadanía de Carballo, eu creo que esta sociedade de Bergantiños, 60.000 persoas, 60 e pico mil persoas, cunha dispersión bestial, non por certo, coas mellores vías de comunicación posibles e cunha ausencia total de transporte público, ao mellor o razonable non era ter que ir ás urxencias do Choac. Ao mellor o razonable era o que defendíamos ao primeiro, ese hospital comarcal de referencia. Non sei se quere o Partido Popular, non. Fazer unha reflexión, porque eu creo que un tema tan importante como a sanidade, eu creo que o merece. Aquí eu creo que partíamos, hai que poñer o foco do punto de partida, da realidade que tiñamos, que era un centro de saúde que efectivamente está saturado, é anticuado e, ademais, con moitísimas carencias que son obvias para calquera, para calquera que o vexa que teña que visitalo. É un problema que, desgraciadamente, non é só deste Concello, pero a nós sí que nos afecta directamente. É un centro de saúde que, ademais, dá servizo a moitísima poboación. E, curiosamente, Carballo é o único Concello que, con este número de habitantes, non conta con un segundo centro de saúde. O único. Hai outros concellos co mesmo número de habitantes que Carballo que contan con 2 centros de saúde, porque Carballo non. E isto non vende agora, isto xa vende fai moito tempo. En canto ante esa situación, está claro que había que buscar solucións. E, por suposto, que estamos moi orgullosos, e desde logo eu estou de haber iniciado esa campaña para solicitar da Xunta de Galiza un segundo centro de saúde e de recoller sinaturas que foron moitas, moitas. Porque algo que preocupa é moito, neste caso, aos veciños e as veciñas de Carballo e tamén do resto da comarca. A construción do centro de saúde poderíase haber feito fai xa anos, cando empezou toda esta demanda. Como vostede dicía, había unha finca que estaba a disposición da Xunta de Galiza, a menos de 500 metros. Pero a Xunta de Galiza elexiu, como xa se dixo aquí, unha que había que cambiar a calificación do suelo, había que, neste caso, que levar a cabo unha serie de tarefas para agregalas, para xuntar varias fincas, negociar con algúns propietarios. Fíxose todo en tempo récord. E non só iso. As obras de urbanización están listas dende decembro deste ano pasado.
E agora parece que xa está vostede poñendo, defendendo, poñendo, sí, a tirita, neste caso o portavoz do Partido Popular está poñendo a tirita antes de que pase nada. É dicir, a Xunta de Galiza, hombre, eu creo que se houve unha colaboración que houve por parte do Concello por responsabilidade de ter que, xa que o segundo centro de saúde non lle valían, querían unha ampliación e ao final a ampliación vai ser ao lado do que existe, é dicir, vamos ter un segundo centro de saúde de alguma maneira ao lado do que xa existe. Sí, perfecto, xa está, pero con 4 anos de retraso. E daquela o tema é outro. Porque, por exemplo, as parcelas que se cederon para a protección de vivendas de protección oficial, en agosto do 25 formalizouse a cesión da parcela. En setembro do 25 sacouse a licitación a redacción do proxecto. Espero que, neste caso, a Xunta de Galiza actúe con a mesma dilixencia, pero non por interés deste goberno, senón por interés de todos os veciños e veciñas de Carballo e do resto da comarca que fan uso dun centro de saúde que, como digo, está saturado, está anticuado e fai moito tempo que Carballo merece e ten dereito a outro centro de saúde. Por lo tanto, eu creo que as posicións quedan xa claras. Por lo tanto, procedemos á votación, entendo que por unanimidade, con todo o debate previo que eu creo que é importante que se houbera tido lugar. O punto número 5 son dúas bonificacións, neste caso, bonificación do ICIO, do IBI e a IAE por fomento de emprego, concesión das mesmas. O dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial di o seguinte, de 24 de marzo, di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta contida no expediente, cuya parte expositiva se transcribe. E, en vista do cal, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas dictamina favorablemente, por unanimidade dos membros presentes, a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: conceder a bonificación prevista para a cota tributaria do ICIO, unha bonificación que neste caso sería do 95%. Conceder tamén a bonificación do 95% na cota do imposto relativa ao imposto sobre bens inmobles e tamén o 95% no imposto sobre actividades económicas. O punto, neste caso, o dictame da Comisión Informativa tamén de Facenda Especial do martes 24 de marzo, neste caso o punto 4.2, fai referencia tamén ás mesmas bonificacións, neste caso tamén para outra nave no polígono empresarial de Bertoa, tamén neste caso do 95%. Por parte do Partido, neste caso socialista. Sí, nós vamos a votar a favor, como ben sendo habitual. Congratulámonos que este pulso económico e empresarial continúe tamén en Carballo e os empresarios teñan a ben instalarse no noso concello. Isto vai a redundar sempre en eficacia, en postos de traballo e todo isto o que deseamos, porque ademais isto vai a facer que tamén se fixe poboación, que tamén é importante e interesante. No, polo Partido Popular. Simplemente manifestar, reiterar o voto favorable tanto no punto 5.1 como no 5... No, 4, non é o 4, non? Hai 5, pois está mal aquí, como no 5.2. Eu creo que no ditame figura que votamos favorablemente, reiterar o voto favorable. Pois entendo daquela que se aproba por unanimidade o punto número 5. O punto número 6, contrato administrativo de concesión de servizos de explotación, cafetería, restaurante do Pazo da Cultura do Concello de Carballo. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas de 24 de marzo di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do Concello Delegado de Contratación, Ferias e Mercados e Participación Veciñal contida no expediente que aparece referenciado, cuya parte expositiva se transcribe e coñecida polos grupos. Non sei se por parte do Partido Socialista queren manifestar algo. Bueno, punto número 6. Os informes técnicos e económicos avalian esta
este contrato, esta ampliación. Nos entendemos que, polo que nos explicou na comisión informativa o concelleiro delegado da área, vai haber unha ampliación da duración do contrato porque é necesaria unha inversión e de xustiza que a todas as persoas que teñan que invertir se lles dé un plazo ou se lles poida ampliar o plazo da amortización. Non tería sentido que se constreñira esta posibilidade empresarial. Co cal, nos mantemos o sentido do voto da comisión e votamos a favor. Polo Partido Popular. Gracias, alcalde. Bueno, esta é a aprobación do expediente de contratación para a concesión da cafetería e restaurante do Pazo da Cultura. Entendemos que ven por ser un contrato de 10 anos, de longa duración, e con un valor estimado bastante importante, non? Inda que ao Concello non lle vai a supoñer coste algún, a cifra de negocio que alberga durante esos 10 anos vai a ser de uns 4 millóns de euros, según poñen os informes, non? Nos entendemos que é un servicio necesario para o funcionamento do Pazo e tamén para a actividade cultural da vila, e tamén entendemos que durante estes anos, tamén hai que valoralo, que está dando un bo servizo aos carballeses, e prova delo é que en calquera momento que nos acheguemos ao Pazo da Cultura vemos moita actividade na propia cafetería e en todo o edificio, non? Moi pouco máis que decir, o expediente conta cos informes preceptivos e coa documentación exixida pola normativa. Nós non participamos da definición dos pregos, evidentemente, nin das condicións, e nos vamos a optar pola abstención. Non queremos bloquear o procedimento en absoluto, pero entendemos que é unha decisión que corresponde totalmente ao Goberno, non? Esperemos que a licitación avance correctamente, que teña empresas interesadas para dar ese servizo e, bueno, eu creo que durante estes anos, insisto, estivose facendo un bo servizo e esperemos que continúe sendo así e que non haxa ningún tipo de problema no proceso de licitación. Pois entendemos daquela xa sin máis debate, entendo que non, sí. Pois con 15 votos a favor, neste caso 2 do Partido Socialista e os 13 do BNG, e 6 abstencións do Partido Popular, apróbase o punto... Sí, abstención, non? Era así, abstención, non? Sí. Apróbase o punto número 6. Pasamos xa á parte de control, neste caso as mocións do Grupo Municipal do Partido Socialista, para o impulso dun plan integral de vivenda no Concello de Carballo. Para a súa defensa ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Sí, nos entendemos que o acceso á vivenda digna é un piar básico que hoxe se ve ameazado pola escalada de precios e a escasez de ofertas. Para a mocidade, as familias e os colectivos vulnerables que desenvolvan o seu proxecto de vida en Carballo, o Concello debe deixar de ser un espectador, ademais, e pasar a ser un axente proactivo. E Carballo, ademais, ten o potencial de traer novos residentes e retornados, pero precisa unha estrategia que facilite o empadroamento e o teletraballo. Entendemos que, a pesares de que non é competencia municipal a vivenda, si é necesario facer diagnósticos reais e entendemos que dentro do noso Concello, poñendo o noso graniño de area, é urxente elaborar un censo actualizado de vivendas baleiras, tanto no casco urbano como nas parroquias, para saber exactamente de que recursos dispomos. Proponse, ademais, crear unha bolsa municipal de vivenda con asesoramento xurídico gratuito e garantía como seguros de impago ou cobertura de pequenas reparacións para fomentar a confianza dos arrendadores, senón tampouco eles están dispostos a poñer esas vivendas baleiras a disposición no mercado. E o obxectivo é conectar a oferta coa demanda mediante un programa de alugueiro asequible que inclúa bonificacións fiscales. Compre implementar un plan de rehabilitación para edificios antigos no centro, simplificando, ademais, os trámites administrativos para obras menores. E proponse, ademais, incentivar a reconversión de baixos comerciales en actividades en vivendas, o que axudaría a dar vida, ademais, a rúas que están degradadas ou teñen pouco movimento. E as axudas municipais para aillamento, enerxías renovables, non só melloran a eficiencia enerxética, senón que tamén dinamizan as empresas do sector no noso municipio.
O Concello debería identificar parcelas municipales para promover a vivenda. Agora mesmo xa hai un convenio firmado ca Xunta de Galicia para este tipo de vivenda con solo municipal. Temos que seguir a traballar, entendemos, en este sentido, para que desde as distintas administracións se poida poñer máis a disposición suelo para que se poida construir máis vivenda pública e social. E, ademais, solicitamos a creación dunha oficina municipal de vivenda que permitirá á veciñanza tramitar axudas estatais e autonómicas con facilidade e servirá como mediadora en conflitos entre inquilinos e propietarios. Esta oficina axudaría especificamente a regularizar a titularidade de vivendas en desuso por mor de herdanzas complexas e poñendo máis inmobles no mercado. En definitiva, o que queremos ou que pedimos a través desta moción é que o noso Concello poña o seu graniño de arena para poder dispoñer de vivenda, polo menos a un precio asequible, para fixar población, para que a nosa mocidade non queira marchar e se quede o noso Concello e, ademais, para que poidan vir distintas familias. Cada día temos máis persoas migrantes, co cal congratulámonos que deciden apostar polo noso Concello, que teñan a posibilidade de aluguer en este Concello, digamos, asesorando os propietarios ou, polo menos, facéndoos unha garantía para que non teñan medo a poñer a súa vivenda no mercado. Facer esta bolsa de aluguer sería fundamental pois para que as persoas que tuveran menos recursos, porque agora mesmo os precios están nunha escalada imparable, pois que poideran acceder a mesma a unha vivenda digna, como así di a Constitución que deberíamos ter todos os españoles. Moitas gracias, alcalde. Espera, que me estou liando cos papeles. Isto de non querer pasarse co tempo é o que ten. Creo que hoxe vamos ben, Xa temos falado, Sí, por eso. Pero, bueno, non quero perder os papeles en este sentido para ir centrados ao que temos que facer. Ben, nos consideramos que ha caído este debate que trae hoxe o Partido Socialista. Nos tamén, así o comentamos na Xunta de Voceiros, non? Que parece que andamos o cambiado, non? Nós tamén tiñamos preparada unha moción de vivenda, así como tamén se manifestou por parte da voceira socialista, que tamén tiñan algo relacionado co benestar animal, que despois debatiremos, non? Pero, bueno, é importante que estes temas importantes, que son os que de verdade lle preocupan á cidadanía, estén neste salón de plenos, non? Porque é un tema que condiciona o presente e o futuro da nosa vila, non? A vivenda. Carballo sigue en progresión de aumento de poboación. O que está claro é que Carballo, a día de hoxe, ten un problema serio de acceso á vivenda. E non é un problema que xurda hoxe, nin que se resolva con uns titulares. É un problema que leva anos medrando mentres o goberno municipal mirou para outro lado. E por iso quero recoñecer que a moción do PSOE toca un tema bastante importante. Pero tamén quero deixar claro que non pode ocultar a realidade evidente de que Carballo leva máis de 2 décadas sen unha política municipal no que respecta á vivenda. E iso é responsabilidade directa de quen nos leva gobernando 22 anos, porque mentres outras, casi 23, porque mentres outras cidades e vilas galegas puxeron en marcha bolsas de alugueiro, programas de mobilización de vivenda baleira, incentivos fiscais, plans de rehabilitación ou parques municipais de vivenda, pois en Carballo que se fixo? Nada. Nin un plan, nin unha estratexia, nin absolutamente ningunha medida estruturada. E hoxe, cando o problema xa é evidente para todos, pois vemos un bloque nacionalista galego que a nivel autonómico pretende presentarse como gran defensor da vivenda pública. E nós non podemos aceptar iso. Nós consideramos que a mellor defensa da vivenda pública é facela e non falar dela, non? Aquí onde quero poñer o foco. En Carballo, a única política de vivenda real que existe é a que está en marcha grazas a esa colaboración institucional por parte do Concello coa Xunta de Galicia. E iso son feitos. Esa cesión de solo para 73 vivendas públicas na Rúa Médico José Manuel Lado, co proxecto xa adxudicado, investimento previsto de preto de 14 millóns de euros, a cualificación permanente é política de vivenda. E iso é compromiso real. Iso é o que marca a diferenza entre gobernar e improvisar.
Nós valoramos moi positivamente, e así o dixemos sempre que tivemos ocasión, esa colaboración institucional entre o Concello e a Xunta de Galicia. Pero non podemos permitir que, mentres isto avanza, o bloque siga sin explicar porque en 20 anos só fixo eso, ceder unha parcela que non é pouco, pero consideramos que debería de terse feito moito máis, poñer en marcha algún programa municipal de vivenda. O PSOE, que hoxe trae esta moción, tampouco creo que este para dar leccións no que respecta ao que é a vivenda, non? Porque cando está a gobernar en España, comprometeuse a construir ata 20.000 vivendas públicas dun inicio e non cumpriu ningunha mínima parte. 8 anos despois no goberno, o balance é que das 244.000 vivendas prometidas por Sánchez, só hai 350 entregadas. Un balance desolador de 6 anos de plans incumplidos e con unha lei que non aborda absolutamente ningunha seguridade xurídica para aqueles propietarios que evitan poñer en alquiler os seus inmobles. E agora veñen a pedir ao goberno local o que o goberno central non fai, que é quen debe liderar as políticas de vivenda en colaboración coas comunidades autónomas. Insistimos, é un dos problemas principais da cidadanía. E nós, como non pode ser de outro xeito, señora Vila, imos apoiar a súa moción porque a vivenda é unha prioridade e porque o problema é real. Porque todo o que sexa abrir este debate e poñer deberes ao goberno municipal por parte da oposición é positivo. Non hai que terlle medo a iso. Pero tamén quero deixar claro que Carballo necesita algo máis que emocións. Carballo necesita planificación, necesita rigor e necesita vontade política. Necesitamos un plan de vivenda serio, con memoria económica, con prazos, con responsables e con avaliación. Sobre todo, valorar o problema grande que temos de vivendas baleiras en Carballo. Necesitamos un goberno que non se limite a reaccionar, sino que sexa capaz de anticipar e liderar. E iso, en Carballo, hai máis de 20 anos que non o vemos. Nós temos un proxecto, temos visión e temos capacidade para liderar unha política de vivenda moderna, realista e útil. Así o levábamos no noso programa electoral no ano 2023 e así o levaremos no noso programa electoral no ano 2027 porque entendemos que a vivenda non pode ser un debate ideolóxico, debe ser transversal porque é unha necesidade básica e que Carballo merece un goberno que estea á altura desa responsabilidade. Moitas grazas. Polo BNG. Bueno, teño que recordar que de momento ainda non se pode pedir o voto. Eu pensei que ao final que iba a pedir vostede o voto. Faltoulle aí unha palabra máis nunha frase que dixo: poñerlle deberes ao Concello non está mal. Faltoulle poñer coma, aínda que sexan ilegales. Porque eu pensei que esta moción ia a discutir coa portavoz do PSOE, pero vexo que temos novo bigoberno, cando nos apoian a nós, somos o bigoberno nós, e agora que coinciden ustedes, son vostedes, supoño, que o bigoberno que toque. Mire, eu hoxe escuitei unha entrevista maravillosa dun compañeiro da señora Vila, do PSOE, o novo vicepresidente Carlos Cuerpo. E un dos temas que tocaron foi a vivenda. Eu quedei realmente moi satisfeito de escoitar a un político, que ademais creo que é técnico do Estado, recoñecer culpas, recoñecer que na última década, ou incluso máis, o Estado fixo deixación á hora de planificar a vivenda. E que agora tiñan un reto, a través dos fondos Next Generation, de aplicar 7.000 millóns de euros coa participación das comunidades autónomas en vivenda pública. Miren vostedes, nós non imos a aceptar esta moción estando absolutamente de acordo coa boa intención que ten, pero eu non sei o que opinará a señora interventora e a señora secretaria de o informe que terían que facer de financieramente sostible de todo o que aquí se pon, porque é unha competencia impropia. Por lo tanto, xa non a poderíamos executar porque no momento en que os informes dos servicios técnicos xurídicos do Concello nos dixeran que financieramente non sostible, pois teríamos que deixar de lado. É unha competencia impropia. Está sometida a financiación por parte das dúas administracións que teñen competencia nela, que son o Estado e a Xunta de Galicia. Curiosamente, hai unha lei, a do señor Montoro, no seu momento, que decía que todas as competencias impropias que prestaran administracións
que non son competentes na materia, tiñan que levar aparellado a financiación necesaria para executarse. Home, se a Xunta nos pasa os créditos ao Estado para facer todo o que pide esta moción, nós facémolo. Pero falaba a señora Vila tamén de espectador e axente proactivo. Nós somos axente proactivo. Acabamos de asinar co IGUS un convenio para 73 vivendas en Carballo, cedendo a parcela, unha parcela valorada en 190.000 euros. Canto? 800.000 euros, casi nada. Bueno, 800.000 euros. Algo proactivo si somos. No seu momento, no período máis duro da crise, da chamada crise do ladrillo, este goberno puxo en marcha dúas intentonas de alugar social. Contando tamén con eso que chaman os pisos do Banco Bo, ou do Banco Malo, non me acordo como era o tema, para Banco Malo, pois para alugueiro social. A verdade é que non fomos capaces por trabas burocráticas de outras administracións. E despois, o que molesta desta moción, molesta, entre comillas, señora Vila, con todo o cariño do mundo, é que se pon o foco na administración xusto que non ten as competencias. Se o propio ministro e vicepresidente do goberno recoñece que houve 10 anos de deixación na habilitación de vivenda pública e se o ritmo vertixinoso de construcción de vivenda pública por parte da Xunta de Galicia, vamos a dar o dato, o reto autonómico do ano 2025 estaba nada máis e nada menos que en 240 vivendas. 240, Fixeron 138. Teñen o horizonte do ano 2030, señor Lorenzo, se non sabe o dato do eu, son 3.000 vivendas. En un ano fixeron de 290, 138. Polo tanto, home, eu primeiro o que creo que as administracións que teñen o deber legal de planificar, de estruturar e de xerar vivenda pública, teñen que facer os seus deberes. Pero vou dicir algo máis que é curioso. Vostedes traen ao Concello de Carballo non é un plan, é un desiderato. Eu creo que se fora un plan, pero nós non podemos afrontar isto como un plan porque non temos a competencia nin os recursos. Por lo tanto, bueno, é unha serie de propostas que non fai o Estado, que non fai a Xunta de Galicia e que non fai ningún dos concellos, nin do Partido Popular, nin do PSOE, do territorio galego. Non só os do noso tamaño, senón as cidades. Sabe canta vivenda pública fixo Abel Caballero en Vigo? Bueno, non sei cantos anos leva Abel Caballero, eu creo que xa naceu sendo alcalde de Vigo. Bueno, tuvo unha época de ministro. Decimos cantas vivendas públicas puxo en marcha o Concello de Vigo? Hai un plan para o ano que ven. Hasta o ano que ven, nada. Ou para este ano. Hasta este ano, nada. Na Coruña, cantas puxo Inés Rei e compañía en funcionamento e cantos institutos de vivenda? 0. En Vilagarcía, que é como o Carballo, 0. En Arteixo, 0. En Narón, 0. En Oleiros? En Oleiros creo que algunhas se fixeron. Aí teño que lle preguntar a Gelo que non teño ese dato. Pero vostede, señor Lorenzo, dixo outros concellos, dígame cales, e dígame cantas, se non as fixo nin a Xunta para facelas os concellos. Home, eu creo que temos que ser un pouco serios. E vou dar un dato, eu molestei en buscar os datos. En España, na última década, caiu a construcción de vivenda pública nun 85%. No 2013 había un 85% máis de construcción de vivenda pública. Agora é certo que está planificada unha boa cantidad de vivenda pública. En Galicia temos demandantes de vivenda pública registrados no Rexistro Único da Xunta, 28.690 demandantes. 28.690 demandantes. O reto é construir 3.000 vivendas. O ritmo son 138 anos, para que teñamos así un horizonte. E voulle dicir o debate de Carballo e de Bergantiños. Inscritos no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda Pública da Xunta de Galicia, vostedes sabríanme decir cantas persoas de Bergantiños hai? Son datos oficiales da Xunta. Menos que as vivendas que vai a construir a Xunta de Galicia a través do convenio co Concello de Carballo. En Bergantiños, todo Bergantiños, hai 63 demandantes de vivenda pública protexida no Rexistro Único da Xunta e deses 63, 50 están en Carballo.
Creo que é un bo dato, tamén para a Xunta. Pero, bueno, eu creo que aquí a cuestión está non na boa intención da moción, que eu entendo a boa intención da moción. E entendo tamén que o Concello de Carballo, dentro do ámbito das súas propias competencias, está facendo todo o que pode. Eu creo que aquí o foco está en que, como dicía o señor Lorenzo, vamos pedir e poñer deberes ao Concello, aínda que o Concello non poida, porque non lle permite a lei, executar os deberes que lle poñemos. Ese é o gran problema. Non é outra razón por a que votamos en contra desta moción. E vou dar un dato máis. No bipartito que tuvemos, co PSOE compartimos afortunadamente varios bipartitos, poucos, pero bueno, estamos traballando para que sexan máis no futuro. No bipartito, en este Concello, íbanse a habilitar 260.000 metros cuadrados de vivenda pública protegida na área da Lagoa. O Partido Popular opúxose. E non só os opuxo, é que ese plan de vivenda aprobado, cando houve o cambio de goberno, que houve desgraciadamente casi inmediato, tirou uno ao lixo. Porque é o que fai o Partido Popular coa vivenda pública. E xa remato, simplemente por deixar constancia na acta de por onde iremos no Concello de Carballo. Nós, como Arteixo, como Narón, como Vilagarcía de Arousa, como Vigo, como Pontevedra, como Santiago, como Ferrol, como A Coruña, seguiremos sendo facilitadores do IGUS, que é o que fan eses concellos tamén. Cada vez que a Xunta de Galicia ou o Goberno do Estado queiran construir vivenda en Carballo, non se preocupen que o Concello de Carballo buscará por todos os medios o terreo necesario para que esa vivenda se construa, pero non nos pidan facer o que non nos toca facer, que lle toca facer a outro. E remato por onde empecé. Recoméndolles que escoiten a intervención do novo vicepresidente do Goberno. Estou facendo propaganda, non me vou pedir o voto, tampouco, pero estou facendo propaganda dun ministro do PSOE, porque no tema da vivenda eu creo que foi moi honesto e creo que en este tema, como en moitos outros, o que hai que ter é honestidade. Porque só con poñer deberes, aínda que sexan ilegales, as administracións que queremos tumbar, non vamos a solucionar o problema que teñen os veciños e veciñas de vivenda. Para rematar, entendo que quere utilizar o Partido Socialista. Ben, perfecto. Sí, unha quenda daquela de réplica. Sí. Sí, ben... Pecharía, para aclaralo, é dicir, iniciamos daquela unha quenda de réplica e pecharía moi brevemente o grupo propoñente. Ben, a intervención do señor Regueira foi casi fundamentalmente falando da vivenda social, non? E hai unha parte moi importante que agora mesmo é a que demandan máis os ciudadanos, que é o aluguer, ou o aluguer social. Entón, efectivamente, partindo de que sería unha competencia impropia e as competencias están na autonomía e no Estado, e recoñecendo que tanto por parte do Estado como da autonomía, pois isto houve unha deixadez ou deixación de funcións, non lle podo negar nin admitir. Eu creo que nós non solamente temos que quedarnos na vertente de vivenda social, que tamén, vale? Neste caso, xa digo, puxamos a disposición este suelo, a Xunta de Galicia xa ten o proxecto para facer estas 73 vivendas, pero ademais hai unha cousa que se chama aluguer social, porque para adquirir vivenda social hai que ter unha serie de requisitos que moi poucas persoas ou non todo o mundo ten. Vostede dixo que había 50 persoas de Carballo que demandan esta vivenda social por 73 que vai facer a Xunta, non? Ou 63 demandantes en toda a comarca. Ben, moitos deles nin se plantearon adquirir vivenda social polas paupérrimas condicións económicas nas que subsisten, non vamos a decir nas que viven, non? E tamén por falta de información con respecto a estas novedades e con respecto a estes trámites. Entón, esta moción non solamente ten a parte que vostede defendiu no seu argumentario, sino que falamos dunha bolsa de aluguer. E eu creo que como bolsa de aluguer o noso Concello non terá moito que dicir, pero sí ten moito que facer. Sí pode facer un inventario das vivendas baleiras, pódese saber que vivendas tan baleiras que non, pódese saber que propietarios son donos desas vivendas e ao mellor chegar a algún acordo con eles para animalos que formen parte dunha bolsa de aluguer, entendo eu, e todas estas facilidades e, ademais, a información ás persoas para saber que tipo de requisitos necesitan para poder adquirir unha vivenda social ou incluso que tipo de requisitos ou oferta ou demanda pode existir nunha bolsa de aluguer, e entón, como comprenderá, entonando o mea culpa
entonándome a culpa por la deixación de funcións do Estado, non solamente cando gobernou o Partido Socialista, sino tamén cando gobernou o Partido Popular. E xa non vou a falar de fondos buitres e demais, vamos deixar estar aí, porque daquela teríamos aquí hasta 18.000, pero si é verdad que nós, non tendo competencias, si podríamos poñer o noso graniño de arena para poder empezar a andar. Fai uns anos preguntouse neste Concello se había unha bolsa de aluguer. Pois non había. Por qué? Porque os propietarios non puñan a disposición as súas vivendas. Pois ao mellor habría que dicirle aos propietarios de que maneira podrían ter garantías para poñer a disposición as súas vivendas para que as demais persoas poideran ter acceso a eles, sobre todo cando falamos de mocidade e falamos de migrantes que agora mesmo son as persoas que máis están demandando este tipo de vivenda. E con eso, o único que quero dicir, señor alcalde, non vou a facer uso do meu último minuto, en todo caso agradecerlle ao Partido Popular o apoio a esta moción e, en todo caso, solicitar do Goberno, xa que van a votar en contra da moción, que se planteen, ao mellor, unha parte dela, poñela, polo menos pensala, darlle unha pensada para poñela a traballar, sobre todo, xa digo, no aluguer social, xa que, en canto a vivenda social, efectivamente, aí non temos moito que facer como Concello. Gracias. Polo Partido Popular. Ben, gracias, alcalde. Señor Regueira, efectivamente, o señor Cuerpo fai autocrítica que non lle fai o BNG ao goberno central, porque desos 10 anos que vostede mencionou de que el dixo que se levaban sin facer nada ou prácticamente nada no que corresponde á vivenda por parte do goberno central, vostedes levan 8 anos apoiando no Congreso dos Deputados este goberno que, según vostede, leva 10 anos sin facer nada. Bueno, según vostede valora positivamente a autocrítica do señor Cuerpo, pero vostedes non critican directamente a este goberno. Vostede achacou agora que no goberno da Coruña tamén fixeron 0 vivendas, no Concello da Coruña, perdón. Quen está no goberno da Coruña? Quen apoia ao goberno de Inés Rei? O BNG, se non me equivoco. Bueno, pero está gobernando Inés Rei gracias ao apoio do BNG. Cando quen ganou as eleccións non foi o Partido Socialista. Miren, nós o que decimos, e en eso coincidimos, é que falta ambición. Non é unha cuestión tanto de competencias como tal. É que o Concello pode mobilizar vivenda baleira. E non vai a ser o grupo da oposición o que lle diga como ten que facer, pero podemos tirar polos incentivos fiscais, podemos facer axudas de apoio á rehabilitación, a intentar poñer vivendas que están baleiras que non cumplen a accesibilidade a axudar na accesibilidade aos propietarios, podemos facer unha bolsa de alugueiro, como se comentou xa neste debate, e, sobre todo, podemos cumplir ca nosa planificación urbanística, que é unha débeda pendente que teñen vostedes. Os hitos temporales do Plan Xeral de Ordenación Urbanística deste Concello. Nós o que dicimos é que falta vontade política. E o que nós estamos de acordo, pois distando mellor co discurso da señora Vila, é que creo que independentemente das competencias, é un problema que é de primeiro nivel nestes momentos para a cidadanía, e creo que todas as administracións temos que aportar o que este na nosa man para solucionar ese problema. Porque vostedes o que están facendo hoxe votando en contra, porque nin siquiera presentaron unha emenda, o que están facendo votando en contra é botar balóns fora, é centrarse única e exclusivamente en decir que as competencias son da Xunta. Eu acabo de dicir algunhas medidas que vostedes poderían facer. Tampouco eso. Eu entendo que o rexistro de demandantes, eu tamén tiña aquí o dato, comuniquei ao meu grupo municipal antes de entrar aquí. Efectivamente, en Carballo só hai 50 demandantes inscritos nese rexistro único, pero independentemente de quen este inscrito nese rexistro, que eu creo que é unha cifra que efectivamente nos pode dar unha medida, eu creo que o problema o vivimos no día a día. O problema vise no día a día. Eu falaba a señora Vila do problema da falta de aluguer. Efectivamente, en Carballo... Ten que ir rematando, señor. Sí, vou rematando. Eu creo que o problema ven basicamente por aí, porque xa non é un tema tanto de adquisición de vivenda como de falta de aluguer. Pero é que o problema da falta de aluguer
nós temos claro que ven da inseguridade xurídica, aparte de outros factores que sí, que, insisto, se poderían abordar por parte deste goberno. Porque, mentres que se protexa máis o inque ocupa ou o ocupa que as propietarios, evidentemente, unha persoa que ten unha vivenda en propiedade, polo menos dúbidas tenas a hora de poñelas no mercado. Nada máis e moitas gracias. Polo BNG? Bueno, eu, de verdade, a vostede dinlle eu que ten que votar unhas veces e outras veces van nos dicir a nós a quen temos que votar. Nós votamos as forzas políticas que máis se parecen a nosa. En este caso, desgraciadamente, non é o Partido Popular. Por eso apoiamos alcaldes e gobernos que non son do Partido Popular. É curioso que a vostedes apoian xente que non cree na democracia. Ao mellor ten que se preguntar vostede eso, Nin na vivenda social, Nin na vivenda social, Ao mellor ten que se vostede preguntar eso. Pero voulle explicar o que fixo o goberno de Carballo fora do convenio co IGUS para a construción de 73 vivendas. Mire, evolución dos programas de vivenda en Carballo 2013-2019. Programa de bolsa de lugar municipal no ano 2013. Sale no BOP 231 do 4 de decembro de 2013. Establecía un modelo de intervención directa con prezos sociais adaptados á realidade económica de persoas con menos recursos. Contías de rendas, artículo 4.3. O prezo fixábase segundo o número de dormitorios. Unha habitación, 100 euros ao mes. Dúas habitacións, 120 euros ao mes. Tres habitacións, 130 euros ao mes. 4 habitacións ao mes, 140 euros ao mes. Límite máximo con mellora da habitabilidade, 150 euros. Con compromiso aos propietarios de volver a vivenda cando menos no mesmo estado ou mellor do que cedían. Incentivos para arrendadores. Subvención de 250 anos para compensar o IBI e a tasa de lixo. Seguros multirrisco e de falta de pagamentos, por si había algún problema de ocupas, xa no 2013. E servizo de mediación e inspección técnica. Segundo, programa de vivendas baleiras co IGUS 2016-2017. O convenio co Instituto Galego de Vivenda e Solo supuxo un cambio de modelo, elevando os prezos e endurecendo os requisitos de acceso. Asinado o 23 de 8 de 2016. Comisión de seguimento da 18 do 2017. Bases de Carballo. Renda máxima 300 euros ao mes. Regra do 30%. A persoa inquilina non podía dedicar máis do 30% dos seus ingresos ao alugueiro. Requisito de ingresos entre 1 e 2,5 veces o IPREN. Datos de 2017. Perfil do inquilino, persoa con risga, ingresos mensuais 403,38, aluguer máximo 121 euros. Pensionista, 368,90, contía íntegra da pensión non contributiva, 14 pagas prorrateadas, aluguer máximo 110 euros. Traballador con unha vez o IPREN, 537,84 euros de ingresos mensuais, aluguer máximo 161 euros. Estos son medidas fiscais do Concello de Carballo, non estou falando de outras administracións. Modificación do convenio 2019. A actualización de prezos máximos para Carballo situou a renda en 400 euros ao mes. Esta subida, sen modificar a regra do 30% de esforzo, agravou a fenda de acceso para as familias en riscos de exclusión. Non fomos nós que nos puxamos as condicións. Resumo. Primeiro, inviabilidade social. O programa 2019 exixe ingresos netos de 1.333 euros mes para poder acceder a unha vivenda de 400 euros de alugueiro tasado. Ten que ir rematando, señor. Xa remato, só me quedan 2 puntiños breves. Carga burocrática. O Concello asume o rol de tramitador con alta carga administrativa, inspeccións, xestión de seguro, sen que o sistema garanta o acompañamento social necesario. E terceiro, falta de solución estrutural. O paso dun prezo máximo de 150 en 2013 a 400 en 2019 supón un incremento do 166%, afastando o programa da súa finalidade orixinal de auxilio social. Esas condicións, as malas, puxeronas as outras administracións, neste caso a Xunta de Galicia. Todo o resto foron medidas que tomou o Concello de Carballo. Eso está aí, está publicado. Ben, eu creo que nun tema como este de vivenda, eu creo que a sensibilidade do goberno de Carballés é total, pero eu creo que sí que é necesario centrar o que é o que da cuestión, é que realmente sí que é unha cuestión de competencias. E, dende logo, a competencia dos concellos en materia de vivenda é nula ou moi reducida. Aínda así, como digo, a sensibilización deste goberno é total con este problema, e así o amosan esa cesión
de parcela a Xunta de Galiza, a outra administración que sí ten as competencias que supón unha parcela de 800.000 euros para construir vivenda social, e sí, e iso tamén o amosa, todos os programas que se acaban de enumerar aquí, de aluguer social que se puxeron no seu día en marcha, e esas medidas de incentivos para arrendadores. Pero o que se propón nesta moción, ese graíño de area, dende logo, o que precisa é de financiación, de financiamento por parte de quen realmente son as administracións competentes, que é a Xunta de Galicia e o Estado. Esa única medida que se facía referencia aquí, que é a posta a disposición desa parcela supón para o Concello de Carballo 800.000 euros. Eu creo que o compromiso do Concello de Carballo, a sensibilidade co problema da vivenda é ata onde pode, de logo, faise. Producido xa o debate, procedemos, polo tanto, á votación do punto número 7, neste caso, que era a moción do Grupo Municipal do Partido Socialista. Entendo que con 13 votos en contra do BNG e 8 votos a favor dos grupos do Partido Socialista e do Partido Popular. Polo tanto, queda rexeitada a moción do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 8, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para a solicitude dunha ambulancia medicalizada para a comarca de Bergantiños con base en Carballo. Para a súa defensa ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Sí. A comarca de Bergantiños aglutina a preto de 70.000 habitantes, dos cales máis de 31.000 residen no propio Concello de Carballo. A realidade xeográfica do noso territorio representa unha alta dispersión poboacional e un volumen de actividade industrial que multiplica os riscos e as necesidades de intervención rápida. Estamos lonxe dos hospitais de referencia e situados na Coruña e nestes momentos a falta dunha base permanente obriga a depender de unidades desprazadas, o que dilata os tempos de resposta hasta límites inasumibles. Há patoloxías graves, infartos, ictus, pero tamén temos traumatismos severos e o tempo de resposta neste caso é un factor determinante. Unha intervención inmediata por parte dunha unidade de soporte vital avanzado non só salva vidas, senón que reduce drásticamente a probabilidade de padecer secuelas irreversibles. A veciñanza de Bergantiños, como outros veciños de outros lados, tamén paga os seus impostos, tamén merece os seus dereitos e contar coas mesmas garantías ante unha emerxencia médica vital. Unha comarca coa nosa entidade non pode seguir sendo tratada como un territorio de segunda permanecendo infradotada dun servicio tan elemental como a saúde. E, ademais, o Partido Socialista leva dende o 2005 reivindicando esta ambulancia medicalizada, acábase de aprobar nos distintos concellos da nosa contorna, acábase de aprobar o venres pasado na Diputación da Coruña. Eu creo que deberíamos reflexionar, se non tanto dende Carballo, que ao mellor chegamos máis pronto ao hospital de referencia, a comarca nosa necesita esta ambulancia, este soporte vital, esta ambulancia medicalizada que levamos tantos e tantos e tantos anos pedindo. É unha cuestión de xustiza. Sabemos que os recursos son limitados, non estrican máis, sabemos que non é barato, pero tamén sabemos que somos a máis de 70.000 personas en donde este tipo de soporte vital pois podelles axudar, pode ser a diferencia entre vivir ou non vivir ou entre ter secuelas permanentes ou non ter secuelas. De todos os xeitos, nos solicitamos o apoio dos grupos municipais deste Concello para trasladar á administración competente a necesidade urxente desta ambulancia medicalizada. Gracias. Polo Partido Popular. Gracias, alcalde. Eu creo que este é un asunto que non admite frivolidades nin utilización partidista de ningún tipo, non? A atención ás urxencias sanitarias é algo vital. E quero comezar deixando algo moi claro. O Partido Popular sempre vai a estar a favor de mellorar os servizos públicos que reciben os veciños de Carballo e de toda a comarca de Bergantiños. Absolutamente sempre. E xa o adianto, imos a votar a favor desta moción, porque todo o que sexa pedir máis recursos, máis capacidade de resposta e máis seguridade para os nosos veciños contará co noso apoio. Agora ben, votar a favor
non quere decir que poidamos aceptar un discurso alarmista, nin permitir que se instale a idea de que Carballo está desatendido ou en situación de risco. Iso non é certo, e dicilo non axuda a ninguén. Eu creo que cabe ser responsables, non? A atención ás urxencias non funciona cunha ambulancia illada nin cunha base concreta. A atención sanitaria, a urxencia, funciona cun sistema coordinado por parte do Sergas, graduado e dimensionado para responder segundo a gravidade de cada caso. Ese sistema existe e está operativo na nosa comarca. En Carballo contamos con ambulancias de soporte vital básico que están citas en Carballo, en Ponteceso, en Vimianzo, en Cerceda, en Cee e en Mazaricos. Contamos con 2 ambulancias medicalizadas, iso sí, que teñen base na Coruña, que cobren toda esa área con tempos de resposta contrastados. Unha ambulancia de soporte vital avanzado de enfermaría. 2 helicópteros medicalizados con base en Santiago e Ourense que permiten intervencións rápidas en casos críticos. E, ademais, no caso de ser necesario, a medicalización puntual por parte dos profesionais de atención primaria e dos PAC, que en moitas ocasións chegan antes que calquera outro recurso externo. Aí están os datos. O sistema responde, e o que nós queremos deixar claro é que non pode calar o mensaxe de que hai unha situación de desprotección para os carballeses, nin para os bergantiñás, nin para os cidadáns da Costa da Morte. Aínda que, como todo, e por iso nos vamos a apoiar esta iniciativa, é mellorable. Tamén significa que pedir unha ambulancia medicalizada é lexítimo e nós apoiámolo. Pero non podemos transmitir a idea de que aquí non hai ningún tipo de cobertura ou de que a nosa comarca está abandonada, porque simplemente non é certo e non é xusto tampouco para os profesionais que sosteñen este servizo cada día. Carballo é unha vila en crecemento con máis de 32.000 habitantes xa e cunha comarca de 70.000 persoas ao redor. E isto, evidentemente, xustifica con creces que se pidan melloras, que as pidamos unánimemente dende este pleno. Xustifica que reclamemos reforzos e xustifica que aspiremos a ter máis recursos sanitarios ao igual que o teñen en outras comarcas galegas. E por iso imos a votar a favor, porque pedir máis sempre é lexítimo e porque mellorar é necesario. Tamén é necesario que todos defendamos unánimemente os nosos veciños. Iso debe estar por riba de calquera cálculo político. Nós non imos a entrar nun xogo político que, afortunadamente, non estamos agora en ese plano. Imos a facer o que sempre fixemos, non? Traballar con rigor, pedir con responsabilidade e defender o que é mellor para Carballo. Por iso, imos a votar a favor, porque, evidentemente, dende o PP de Carballo queremos máis recursos, pero tamén queremos decir a verdade. Queremos máis melloras, pero non queremos alarmismos infundados. É porque queremos un Carballo con servizos públicos á altura, non un Carballo utilizado como arma política. Moitas gracias. Polo BNG. Eu vou ter que traer tamén alegatos aí en plan xa electoral. Vamos a ver, señor Lorenzo, nós imos votar a favor. Nos fixemos campaña por ambulancia medicalizada hasta cansarnos, como por hospital comarcal, o segundo centro de saúde. Somos expertos en mesas de recollida de asinaturas, afortunadamente, ou desafortunadamente, mellor dito. Aquí, sin salir desta mesa, hai 2 persoas que padeceron directamente, moi directamente, unha, concelleiro, e moi directamente outra, con súa nai, o non ter unha ambulancia medicalizada no Servizo de Urxencias de Carballo. Un deles, o concelleiro Dani Barreiro, encontrouse con que, con un amago de, non sei se ao final foi infarto ou amago, marcharon cunha ambulancia como puideron con el. Bueno, non sei o que pensará do que di vostede dos tempos de resposta, todo isto. E a nai da nosa compañeira, a Maica Ures, diante da imposibilidade de facerlle, de entubala no centro de saúde, sin ambulancia medicalizada,
O traslado a ambulancia, que no caso da nosa comarca vense facendo a altura de Lañas ou como moito no Coque, saindo de Paiusaco en Arteixo, pois xa chegou ali, desgraciadamente para ela, sin vida. Home, vostede pode decir que os tempos de resposta son os adecuados e todo isto. Temos unha atención médica que evidentemente é boa. Eu non o vou discutir. Cada vez é peor. Tamén non ten discusión isto. Eu creo que esta ambulancia medicalizada levase pedindo tantísimo tempo aquí, no Parlamento. Eu dou as grazas por a benvida a esta moción que representa un tripartito. Vostede que lle gusta tanto falar de bipartitos, pois eu alégrome de que neste caso sexamos un tripartito. E creo que sobra facer alegatos a favor da boa sanidade pública que temos, porque realmente os datos están aí. Eu, con isto remato, por falar de exemplos que temos cerca. E se teño tantos exemplos cerca, é que hai moitísimos casos, moitos. Eu xogando ao fútbol, ainda non vivía en Carballo, vivía na Aracha, concello gobernado por o Partido Popular, ainda hoxe. No pabellón de fútbol sala, un dos meus compañeros de equipo caiu redondo na cancha. Veu ao servicio do PAC de Laracha, dúas doutoras nervosas a máis non poder, e a ambulancia medicalizada foron a coller á altura de Meicende ou así. Morreu. Ese amigo meu morreu. Entón, a mellor habendo unha ambulancia medicalizada non pasaba isto. E a mí non me gusta facer política da morte, pero digo que levamos moitísimos anos pedindo unha ambulancia medicalizada. Eu non estou dicindo que as persoas ás que me acabo de referir foran salvar a súa vida téndoa, pero algunha garantía máis si terían, non? Entón, eu alégrome de que este voto sexa unánime. Na Deputación non tuvo ningún voto en contra, polo tanto, tuvo abstención, pero ningún voto en contra. Eu agardo que tome nota, neste caso, o Servicio Galego de Saúde, e que máis pronto que tarde poidamos ter ese servizo no noso PAC, non? Nada máis. Si, eu simplemente darlle as gracias aos grupos que forman parte deste salón de plenos e simplemente dicir que efectivamente non sabemos se a diferencia é que os exemplos que puso o señor Regueira podría cambiar a súa situación. Quizás sí, quizás non, pero si é verdad que ca dispersión social ou ca dispersión, xeográfica de Bergantiños co indigno, o importante é que nos salven a vida, pero co indigno que é que te saquen dunha ambulancia cando chove ou non chova no medio da estrada con outros coches pasando para cambiarte de ambulancia, pois eu penso que a reflexión está ben para todos. É verdad que temos que pedir servicios, é verdad que non fai falta facer alarmismo, que levamos moitos anos reivindicando esta ambulancia e que posiblemente sea para ben para o futuro. Xa digo, sobre todo, tendo en conta esta dispersión poboacional. En todo caso, ao salir adiante, xa a Administración determinará se ten posibilidades ou non. Para nós sí que nos daría pé a polo menos facer esta xestión diante da Administración competente. Moitas gracias, que eu creo que necesitarémola no futuro ou non, axudarános a seguir adiante ou non, pero seguramente alguén lle vai facer moito ben. Gracias. Non sei se quere facer houve referencias ou algo. Algún dos grupos pide unha réplica, senón non hai máis debate. Ben. Eu simplemente, eu creo que é unha moi boa nova que haxa un acordo sobre unha cuestión, e insisto, que eu creo que lle preocupa moito aos veciños e as veciñas, que ao final é a saúde, o tempo de resposta cando hai unha urxencia. E creo que non hai que ir nin a peros, nin a datos. O que hai que buscar é este consenso aquí, neste Concello, neste salón de plenos, na Diputación, no Parlamento e donde sexa, porque eu creo que o principal nestes casos, efectivamente, é que os veciños e as veciñas teñan a mellor sanidade e a mellor atención. Insisto, hai que extrapolar este acordo a todos os ámbitos e, dende logo, quen ten competencias que tome nota do que hoxe se vai votar por unanimidade neste salón de plenos. Apróbase, polo tanto, a moción do Grupo Socialista como punto número 8 por unanimidade. Pasamos á moción do Grupo Municipal do Partido Popular
para a elaboración dun plan municipal de benestar animal e estudo de creación dunha canceira municipal en Carballo. Para a súa defensa ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias, alcalde. Traemos hoxe a este pleno unha moción que, sinceramente, debería estar fora de calquera disputa partidaria. Falamos de benestar animal, un ámbito no que non só existe unha crecente sensibilidade social, senón que tamén existe unha obriga legal clara para os concellos. E non o decimos nós, dío a normativa autonómica e estatal que establece que os municipios deben garantir a recollida, atención e control e protección dos animais abandonados. E precisamente por iso presentamos esta iniciativa, porque Carballo non pode seguir funcionando cun modelo superado, un modelo sen planificación e sen avaliación pública, especialmente nun servizo que afecta á convivencia, á saúde pública e á imaxe do noso concello. Nós creemos, sinceramente, que non é razoable que Carballo siga metendo no mesmo saco a recollida do lixo e o benestar animal. Este modelo pertence ao pasado e agora que o contrato está a piques de rematar é precisamente o momento de planificar con rigor, con tempo e decidir que servicio queremos para os próximos anos. O que propoñemos dende o Partido Popular é moi sinxelo e moi razoable. Realizar un estudo riguroso sobre o modelo actual, un estudo técnico serio que analice custos, número de animais, tempos de estancia, cumprimento da normativa e alternativas posibles. Un estudo que nos permita saber onde estamos e cara onde debemos ir. Tamén pedimos explorar todas as opcións de futuro. Nós non queremos vir aquí a impoñer unha solución. O que pedimos é que se analicen todas e que se debata con rigor e con respeto. Propoñemos a posibilidade, que se estude a posibilidade da creación dunha canceira municipal con unha xestión directa, cunha prestación mancomunada con outros concellos ou con convenios con entidades protectoras. O importante, que é o que busca a nosa moción, é que Carballo teña un modelo moderno, eficiente e transparente. Tamén pedimos elaborar un plan municipal de benestar animal, un plan que inclúa medidas de control poboacional, protocolos de adopción, campañas de sensibilización e, sobre todo, a publicación anual de datos, porque a transparencia non é un adorno, é unha obriga democrática. E quero subliñar algo. Esta moción, lonxe do que poida parecer, non pide investir máis, non pide gastar máis recursos económicos, sino que pide invertir mellor. Pide planificar, avaliar e mellorar. Pide o que calquera administración responsable debería facer. Nós non estamos a falar aquí hoxe dun capricho nin dunha bandeira partidaria. Estamos falando dun servizo público que leva máis de 13 anos en revisión, integrado nun contrato que nada ten que ver coa realidade actual do benestar animal e que merece unha reflexión seria. Por iso, pedimos o apoio dos grupos, porque esta moción non vai contra ninguén. Vai a favor de Carballo, vai a favor da transparencia, a eficiencia e do cumprimento da lei. Vai a favor dun servizo que debe estar á altura do que a cidadanía demanda. E, sobre todo, vai a favor de algo que debería unirnos, que Carballo conte cun modelo de benestar animal digno, moderno e responsable. Gracias. Polo Partido Socialista. Nos compartimos o diagnóstico de que o modelo actual de xestión de animais en Carballo está completamente esgotado e necesita unha reforma urxente. Hoxe en día, a recollida e a atención dos nosos animais segue escondida dentro do contrato de limpieza aviaria e recollida de lixo, un modelo que se deseñou hai máis de 13 anos e que xa non responde nin á realidade de Carballo nin á sensibilidade da nosa sociedade. Non podemos permitir, ademais, que este servicio siga sendo un simple apéndice dun contrato de lixo. Para facernos unha idea, este servizo supón un esforzo de 130.000 euros anuais para as arcas públicas. E o preocupante non é o gasto, senón a ineficacia. Apenas o 15% dos cans que recolle o servicio teñen microchip. Esta falta de identificación é o que alimenta a impunidade ante o abandono e o que dispara, ademais, o gasto público. Aínda que apoiamos a proposta de realizar un estudio técnico e valorar a creación dunha canceira municipal, creemos que non debemos quedar solamente no cemento. Dende o PSOE queremos que ese futuro plan de benestar animal municipal sexa máis ambicioso e preventivo.
non abondará con ter unhas instalacións modernas se non atacamos a raíz do abandono. É fundamental poñer en marcha un censo municipal de ADN canino. Esta tecnoloxía permitiría identificar a quen lle arranca o microchip a un animal para abandonalo e as consecuencias, e tamén axudaría a manter limpas as nosas rúas. Tamén é imprescindible coordinar coa Policía Local un plan de inspeccións aleatorias, especialmente en zonas rurais e industriais, para garantir que ningún can estea sin rexistrar, e que ese diñeiro que se recaude pola sanción se reinvirta directamente no propio Servicio de Benestar Animal. Dende o grupo do Partido Socialista tamén apostamos por medidas que incentiven a adopción, como a creación de bonificación ou taxas ou beneficios fiscais para aqueles veciños que decidan dar un fogar aos animais de longa estadía. E, por suposto, a prevención comeza nas escolas, polo que pedimos un programa de charlas e obradoiros que educa os nosos nenos e as nenas que a responsabilidade que supón ter unha mascota. Carballo precisa ese estudio, ese plan municipal de benestar animal. Pero pedimos ao Goberno e ao grupo propoñente que non miren para outro lado ante estas medidas de ADN, vixiancia e incentivos á adopción. Solo combinando a mellora da infraestructura coa prevención e o control conseguiremos que Carballo sexa o referente en benestar animal que os nosos veciños e veciñas demandan. Polo Bloque Nacionalista Galego. Boa noite. Bueno, concordo como ustedes na intención e no fondo da moción e na preocupación tanto do benestar animal como do cumprimento da legislación vixente nesta materia. E que existe realmente un problema tamén de fondo para as arcas municipais polos gastos derivados da aplicación destas legislacións, tanto da estatal como autonómica, sendo un gasto importante tanto para o Concello de Carballo como para o resto dos concellos. Non é algo exclusivo do Concello de Carballo. Pero a exposición de motivos parte dun diagnóstico erróneo e propón solucións xa redundantes nalgúnas delas económicamente pouco rigurosas. Explico, en primeiro lugar, afirma que no Concello de Carballo non existe unha política municipal de benestar animal e iso non é certo, xa que conta con un servicio estruturado de recollida e xestión de animais abandonados, certo que é do ano 2013, xa levamos tempo con este servicio, con obrigas definidas, con instalacións, existe xa unha canceira municipal, con medios materiais e humanos e o máis importante con control e seguimento. Existen controis mensuais acumulados do ano, proporcionados tanto pola empresa que presta o servicio, que neste caso é Servigal, como da empresa auditora, que é Piwax, onde se recollen datos tanto de número de animais recollidos, adopcións, animais identificados con chip, reclamados ou en acollida, é dicir, hai datos, tamén hai control e, dende logo, hai xestión. En segundo lugar, critícase o modelo por non estar externalizado e incluído noutro contrato. Trátase dun contrato conxunto, non está dentro, o sea, un contrato donde as dúas ramas, tanto a limpeza ou a recollida de lixo como a canceira, se xestionan por separado. Non está incluído noutro. No que existe unha UTE, que neste caso, como decía, é o Urbasera Servigal, e no que o Servizo de Lacería ten unha xestión propia. Dadas as circunstancias sobrevenidas das legislativas de 2000, será en setembro de 2028, como decía ben vostede, o remate do contrato donde se liciten xa por separado. A previsión, efectivamente, é que teña unha entidade propia debido á importancia do benestar animal que regulan estas leis. Pero, mentres tanto, o servicio séguese a prestar tanto dentro da normativa vixente, cumprindo ca legislación, tanto coa lei 723 do Estado como a 417 da autonómica. Tanto na recollida, nos protocolos, cumprindo protocolos de entrada, tanto na recollida, na recepción e protocolo de entrada, da inspección veterinaria e as primeiras inspeccións básicas, na estancia dos canís tamén. Tamén polo protocolo de reclamación polo propietario e un protocolo de adopción. En terceiro lugar, a moción propón realizar estudios técnicos e económicos sobre o modelo actual
sobre as posibles alternativas, pero hai unha cuestión clave, que estes estudios sí que se fixeron no seu momento. Falamos no ano 2017, unha vez que se aproba a Lei Autonómica de Protección ao Benestar Animal de Compañía de Galicia, realizouse un estudio económico sobre a incidencia que iba a ter para o Concello esta aplicación desta lei. Neste estudo se fixaron uns gastos de salarios, neste caso sería para nestes casos serían para o custe de 4 peóns, un veterinario que é necesario e un auxiliar administrativo, custos alleos ás amortizacións, sin incluir solamente, sin incluir os vehículos e instalacións, e tiramos uns custos xerais de 257.000 euros ano. Sobre os 76.000 que estábamos xestionando a través do contrato de recollida, do de lacería. Deses 257.000, 162 corresponden solo a persoal. No ano 2020, despois de visitar varias canceiras, estuvemos en Pontevedra, en Modelo, que está bastante ben en Rivas Vacia de Madrid, estudiamos a canceira de Miranda de Ebro, o sea que vimos diversos modelos, e faise un estudio económico para a construción dun centro de acollida para animais en Carballo, concretamente no polígono de Bertoa, cunha capacidade de 100 cans, coas instalacións necesarias, que serían módulos de caniles, os módulos de cuarentena, módulos de maternidade, clínica, recepción de servicios de persoal e área de esparcimento. En total, uns 3.150 metros cuadrados con custo, recordo, ano 2020, de 826.000 euros. Aplícanlle vostedes o IPC e alza dos prezos no sector da construción onde podemos estar agora. Véxese, por exemplo, a Xunta de Galicia sí que ten proxectado a construción dun centro de acollida en Curtis que supera os 2 millóns de euros para 300 cans. Os caniles é simplemente ampliar os caniles porque as instalacións como os módulos de cuarentena, maternidade, clínica son os mesmos. O persoal basicamente é o mesmo. O sea que nese rango de precios podemos estar. Os estudios económicos están analizados e a viabilidade tamén se estudiou no seu momento. Polo tanto, a creación dunha canceira municipal desta envergadura é unha decisión, insisto, que non é un problema só do Concello de Carballo, un problema a nivel autonómico de todos os concellos, con gran impacto económico, que implica non só un investimento inicial, senón uns gastos tanto de personal de mantenimento e funcionamento. Nós creemos que a solución pasa porque cada concello non vaya pola súa conta, sino por avanzar nun modelo compartido creando unha rede de canceiras supramunicipais que teñen que ser, evidentemente, as administracións con competencias e que, evidentemente, crearon unha lei que doten de medios para este complemento. Por outra banda, tamén se fala de transparencia e información, cando en realidade é que xa existen datos, informes e seguimentos continuados do servicio. Ten que ir acabando. Sí. Tanto Piguas como a prestadora de servicios xa decía que nos estaban pasando datos tanto de cans recollidos, cadáveres recollidos, animais recollidos, total acumulados anuais, datos de retirada de vía pública, estancia de cans vagabundos, mordedores, eutanasias humanitarias, tratamentos de cadáver, identificacións, vacinas, trámites de adopción, trámites de licitación ou de licencia de PPPs. É dicir, que se están a ter datos e que se trasladan cando corresponde a través de campañas de concienciación ou notas de prensa. Campañas de concienciación, por ser, e xa vou rematando, teñese feito tanto no 2020 como no 2024 campañas como non máis bombas nas rúas ou Teu can non máis, onde se dábamos conta da traslado á veciñanza das normativas existentes, tanto as leis autonómicas estatais e ordenanzas.
Nese caso pasamos en adopcións, que era tamén o que nos preocupaba, baixamos de 40 e pico, casi 50 animais aos 25 que temos hoxe en día. Vale. Polo grupo propoñente. Sí. Gracias de novo. Bueno, está claro, espero que non lle moleste, porque non quero rematar sin contestar ao señor Regueira. Espero que non lle moleste o ton das miñas intervencións e que non o califique, como dixo, de electoralismo e demais, porque eu, sinceramente, o mesmo que vostede di que se nós lle estamos dicindo que ten que votar ou non, que creo que eu en ningún momento lles digo a vostedes o que teñen que votar ou non. Podo dar a miña opinión, pero non digo tal. Agora, eu, sinceramente, ese tono de superioridade moral creo que non é acaído para o tono que eu estou mantendo neste... Non quero interrumpilo, pero non é obxecto deste debate. Está sabendo vostede que está abrindo unha espita de alusión directa. Eu creo que nun tempo de debate que non ten nada que ver co obxecto da moción. Por favor, ciña esa moción. Pero eu tamén teño dereito a respostar o que se me di nos anteriores debates. En cada moción, esta moción versa, vostede está defendendo e está en quenda de réplica. Vou ao tema, creo que quedou claro o que quería trasladar. Mire, que o goberno sabe perfectamente que o modelo non funciona, queda agora mesmo comprobado coa súa intervención, señor Vales. Vostedes saben que temos un modelo caro, temos un modelo opaco, quizáis non para o grupo de goberno, pero para o resto da cidadanía é opaco, e sobre todo para os grupos da oposición, e que leva anos, dende o noso coñecemento, sen ningún tipo de evaluación. E non o digo eu, dino os datos económicos. A cantidade de cartos que se destinan ao benestar animal en Carballo é importante, claro que sí, e por iso nós consideramos que debe ser explicado, non? Eu entendo non entendo como é posible que nunca se nos explicase a esta corporación isto que se nos acaba de dicir hoxe, temos que traer unha moción para que se nos explique, como é posible que non se nos aportase ningún solo informe público de avaliación do modelo, e o que é máis grave, hoxe dinos aquí que os informes existen, que están recollidos nas memorias anuais da empresa que presta o servicio, memorias que, por certo, nunca se nos trasladan aos grupos da oposición, nunca, e agora preténdese dicir que se queremos os informes, que os pidamos, ou, o que é peor, que nos fixemos nas campañas que fai o Concello para coñecer os datos ou nas notas de prensa. Toda unha declaración de intencións. Pero miren, a transparencia non funciona así. A transparencia non é un se queres saber, pídeo, porque nós temos dereito a estar informados, pero non só nós, como oposición, tamén a cidadanía de Carballo, porque a transparencia é unha obriga. E máis aínda cando falamos dun servizo público cun gasto tan elevado que vostedes mesmos admiten que e sabemos que é importante. Unha vez máis, vemos como os defensores dos servicios públicos e de calidade se descansan nas concesionarias, na externalización, esa que vostedes tanto demonizan cando están nas oposicións. O que queda claro é que Carballo leva anos cun modelo improvisado, sen planificación, un modelo no que a recollida do lixo e o benestar animal van no mesmo contrato, como se fosen a mesma cousa, e agora que este contrato está a piques de rematar, nós o que traemos aquí é que é o momento de poñer orde, de planificar e decidir que servizo queremos para os próximos anos. Por iso nós entendemos que esta moción é necesaria e seguimos pedindo o apoio que a este momento non coñecemos o sentido do voto dos outros grupos e agradeceríamos que fose apoiada porque consideramos, insisto, que é necesaria. Gracias. Polo Partido Socialista, na quenda de réplica. Si, eu xa adianto, señor Lorenzo, que este grupo vai a votar a favor da moción. Pero, bueno, é verdad que o señor concelleiro delegado, pois, efectivamente, puxo aí uns datos encima da mesa, o que pasa de forma tan atropellada, tan patiburrillo, que non se entenderon ben, pero si entendo que, si é certo, que, polo que entendín, 3.150 metros cuadrados vai a ser a nova canceira, non? Co estes...
O que estaba facendo referencia o Claro, conselleiro era precisamente a un estudio que xa se fixo de valoración do que costaría. Do que costaría. Dixo claramente na súa intervención. Vale, pois discúlpeme, señor concelleiro, que eu comprendino mal, porque foi así, bueno, un de vez en cando ten días máis complicados. Sabemos que é un modelo caro, sabemos que é un modelo que se aproveita moita xente del, no sentido de que falta de chips abandona uns animales, incluso se falou outro día na xunta de voceiros que probablemente, incluso de outros lados, incluso os veñen deixando aquí, porque o servicio pode ser eficaz, pero si é verdad que está rematando o contrato, si é verdad que non ten sentido que este contrato 2013 este metido nun contrato de recollida de lixo, si é verdad que xa se debería estar planificando as bases dun novo contrato, si é verdad que deberíamos xa ter en riba da mesa, pois máis ou menos un sentido de como van a ir. E simplemente quero rematar dicindo que esas campañas das que vostedes falan e esas notas de prensa das que vostedes falan, eu non percibín ningunha. Vale, ao mellor é moi bravo que digo, pero eu non percibín ningunha. No meu contorno nadie percibe ningunha, todos os días cando vou ao parque a xente non percibe ningunha, todos os días que vou ao bosque ou ao paseo do bosque a xente non percibe ningunha, temos 2 ou 3 xardíns de cans, a xente tampouco percibe ningunha, e se falamos de gatos e lles dan de comer e tal, a xente tampouco percibe ningunha. Na contorna do río Anllóns, pola parte da zona da Luís Calvo, os que lle dan de comer as palomas, a xente non percibe ningunha. Bueno, eu non sei como son esas campañas. En xeral, a cidadanía non obedece e, en todo caso, non percibe ningunha. Entón, eu sí que lle pediría un esforzo máis grande ahora estas campañas, porque hoxe en día a xente está bastante informada e nas redes sociales e lea a prensa, pero a xente non percibe ningunha. Entre elas, eu, señor concelleiro. Gracias. Ben, sinto, a verdade, ten razón que nos datos que fun dando fun atropellando pola... Mira, que normalmente son escoto nas miñas palabras, pero o tempo veoseme encima. Quixen acabar a intervención intentando resumir todos estes datos, que en calquera caso, se vostedes precisan, coméntenmo e os fago chegar tanto o informe presentado no seu momento como o estudio da canceira. Vale. Señor Lorenzo, aquí no pleno vimos a render conta que é o que temos que facer. Se queren, como decía, se interesa polo servicio, pregunte antes e eu, de logo, o técnico competente, pois explicará exactamente o que estamos facendo e a forma de xestionar que temos. En canto ás campañas de sensibilización, eu teño constancia de que chega a xente. Colabórase tanto con clínicas veterinarias, con centros que traballan con mascotas de venta de artigos ou alimentación, tanto na entrega de información, entrega cando facemos de dosificadores de bolsiñas para os excrementos dos cans, e entendo que se entregan todas, e a campaña tamén por medio da Policía Local, que identifica os cans que levan chip ou non levan chip, informan das súas obrigas como propietarios, e entendo que lles chega tamén a esta xente. Non sei o que lle podo decir. En calquera caso, os resultados, como decía antes, en canto á adopción, víronse incrementados dende a campaña que se fixo ano pasado no 24 ata hoxe. Reducíronse en 20-25 cans que estaban en acollida, e iso é unha cantidade significativa. Entendo que iso influiu tamén na percepción que ten a xente de cara á preocupación que hai para o benestar animal. Nada máis, gracias. Non sei se quere rematar o propoñente por un... Sí, bueno.
No, pero, lóxicamente, vamos a votar en contra. Vale, ben, pois en consecuencia Disponde un minuto para cerrar en consecuencia farei o meu peche. Eu o que lle pregunto ao señor Vales é se os carballeses tamén teñen que preguntar aos técnicos do Concello polo balance deste asunto, non? O que é sorprendente é que o goberno do BNG, que é experto en comunicación para vender calquera cousa que fai, neste asunto non sabemos que pensar, non? Que pasa co tema do benestar animal para que vostedes non informen e tal. Evidentemente, eu collolle o guante. Non sei se fai falta que o solicitemos por escrito, pero eu creo que tanto a señora Vila como a min estamos interesados en que se nos faciliten esos informes, non? Eu agradecer o apoio á señora Vila, lamentar o voto en contra do grupo de goberno, porque hoxe había unha oportunidade real de mellorar un servizo que todos sabemos que necesita orde, datos e planificación. A responsabilidade, obviamente, é do goberno que decide manter este modelo. Vámonos a quedar con ese compromiso de que se vai a separar, por fin, ese contrato de recollida de lixo do benestar animal. Pero nós fixemos a nosa parte, propoñer, argumentar e tender a man, e se o goberno non quere avanzar, nós, pola nosa parte, imos a seguir insistindo, porque o benestar animal, a transparencia e o bo uso dos recursos públicos non poden depender dunha maioría absoluta, senón do sentido común. Gracias. Eu creo que neste tema, aquí falouse de responsabilidade. A responsabilidade exixe que quen legisla, neste caso o Estado e a Xunta, sobre unha cuestión tan sensible como é a vida animal, é dicir, as nosas mascotas, pois tamén financien. Esas administracións e legislan tamén teñen que financiar. A lei estatal e a lei autonómica impoñen obrigas aos concellos, pero non vías de financiación para dar un servizo satisfactorio a esta cuestión tan necesaria que son o tema da lei animal e do maltrato animal. Eu creo que xa quedou bastante claro de que se se vota en contra desta iniciativa é por unha cuestión moi clara, porque moito do que se está pedindo xa existe, simplemente habría bastado con acudir con isto e con outras cuestións, a falar cos técnicos ou incluso a falar cos concelleiros e preguntarlle por estas cuestións, porque eses datos existen e non é de agora, é dende sempre. Dende sempre. As campañas de sensibilización e todas estas cuestións están nas redes, comunícanse cas protectoras, cas clínicas veterinarias. Por lo tanto, é un pouco sorprendente. En canto a hai un punto no que se pide avaliar que medidas se poden adoptar. Pero claro, insisto, a lei autonómica, isto xa se fixo no ano 2020, xa se avaliou, a través desa lei autonómica, avaliouse polo Concello, como se podría prestar ese servizo e cumplir esas obligacións que establecía a nova lei autonómica. Pois ben, esas obligacións no ano 2020, con prezos do ano 2020, supoñen 257.000 euros ano, cunha inversión de case 800.000 euros inicial para infraestructuras. Cando se fai unha lei, dende logo, eu estou convencido que o lóxico é financiar os concellos, porque isto non é un problema só de Carballo. Isto é un problema de todos os concellos deste país. E, polo tanto, quen ten que liderar unha solución para este problema, para esta cuestión tan delicada, é, dende logo, a Xunta de Galiza e o Estado. Non hai outra. A partir de aí, lóxicamente, insisto, moitas veces as percepcións pode haber unha percepción máis clara de que se fan ou non se fan cousas, pero no caso de nós que somos representantes, neste caso dos cidadáns, que somos concelleiros, que temos acceso e que podemos solicitar esa información, e moitas veces é tamén simplemente ler un orzamento, porque no orzamento deste ano había unha partida específica destinado ao control da colonia felina. E, polo tanto, despois outras cantidades, lóxicamente, destinadas precisamente a esta cuestión. Xa lle decimos, eu creo que por responsabilidade non, porque xa se están facendo moito do que se pide nesta moción, non podemos votar a favor. Procedemos, polo tanto, á votación do punto número 8, neste caso a moción do Grupo Municipal, número 9, perdón, que estaba aí, do Grupo Municipal do Partido Popular,
que con 13 votos en contra do BNG, 2 votos a favor do Grupo Socialista e 6 votos a favor do Partido Popular, polo tanto, queda rexeitada esta moción, este punto número 9. Pasamos a dar lectura agora ás resolucións de alcaldía, que son o punto número 10. Expresamente, resolución 461-2026, de 20 de febreiro, de Patrimonio, actualización do inventario municipal, cancelación de inscripción dos bloques de vivendas dos mestres, EP1, número de orde 210. Agrupación da superficie libre resultante co solar lindante adquirido a UFD Distribución Electricidade S.A. e alta no solar correspondente, 17/2025-PAT. Expresamente, resolución 620-2026 de 4 de marzo de Patrimonio, alta no inventario municipal dos terreos de cesión anticipada para executar o proxecto denominado Senda de Oza. Expresamente, resolución 657/2026 de 6 de marzo, inventario municipal de bens do Concello de Carballo, rectificación anual referida a 31 de 12 de 2025, aprobación. As ditadas entre o día 17 de febreiro do ano 2026, número 407, e o día 24 de marzo de 2026, número 810. O punto número 11, acordos da Xunta de Goberno Local, actas da Xunta de Goberno Local de 9 de febreiro do ano 2026, 23 de febreiro do ano 2026 e 9 de marzo de 2026. O punto número 12 e o punto número 13 non hai nin rogos nin preguntas. Unha cuestión moi breve, 15 segundos, por alusións. Non me molestou para nada ninguna das súas intervencións. Señor Lorenzo, pode estar tranquilo, nesta salón de plenos teño escuitado cousas muitísimo peores e tamén as teño dito. En todo caso, eu creo que non se pode confundir a vehemencia coa superioridade. Eu podo ser vehemente, pero non teño superioridade moral con ninguén, para nada. Despois desta intervención por alusións directas, damos por concluído o pleno. Boas noites a todos.